Moi boa tarde. Imos a dar comezo ao pleno ordinario do mes de abril. Saudamos o público que nos sigue dende o salón de plenos e aqueles que nos siguen dende a web do Concello. Comezamos co punto primeiro, aprobación se procede do borrador da acta do 26 de marzo de 2026. Aprobado, non? Aprobado por unanimidade. Punto seguinte, señor secretario. Punto 2. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2026 enumeradas do 2026-00-1871 ata o 2026-00-2526. Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro quería empezar desexándolle sorte a Jorge, o noso secretario, que hoxe é o seu último pleno, estará con nós aínda uns días máis. Bueno, onde vas? Foi un... Bueno, pois eso, moita sorte no novo destino. Despois un rogo. Na documentación que se nos pasa destes decretos, se nos pasa un índice con uns nomes de arquivo que non sei se pode ser, estaría ben que se identificasen polo menos os negociados, porque son 600 arquivos que hai que ir un a un mirándoos. Sí que é verdade que, por exemplo, no caso da intervención, si figura no PDF que é de intervención, pero moitos outros casos non. Entonces, bueno, é un rogo que si se pode, pois que se mellore eso, non? E despois, dentro dos decretos, pois nos chama a atención un requerimento do Tribunal do Consello de Contas por non enviar unha documentación no prazo. A documentación é referente aos convenios firmados no exercicio 2025. Bueno, un dos párrafos di a demora tan dilatada por parte desa entidade afecta o calendario dos traballos deste Consello de Contas de Galicia, polo que no marco da colaboración debida instase a remisión da información solicitada. O escrito de 20 de abril, bueno, pois eso, instar a que se conteste canto antes e na medida do posible pois cumprir os prazos. Gracias. Por moitas grazas, vamos a tratar de atender esas dúas cuestións que plantexa. Pasamos ao seguinte punto, está comentado cos voceiros o cambio de orde dos asuntos a tratar. Polo tanto, señor secretario, pasaríamos ao número 7. Punto 7. Proposta de aprobación inicial da modificación puntual do Pexón no ámbito da Ponte das Cabras. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Moitas grazas, señor alcalde, moi boas tardes a todos. Comenzamos con este punto, con a modificación puntual do Ponte das Cabras, que hoxe traemos a aprobación inicial, que non é unha actuación máis do plan urbanístico, senón que é, sobre todo, unha decisión necesaria para resolver unha situación que se prolongou demasiado no tempo e que xa non responde á realidade da cidade. Estamos a falar dun ámbito cunha traxectoria urbanística de máis de 30 anos. A súa orixe está no Plan Parcial de 1991, modificado no ano 2002 e cuxa aprobación foi anulada por sentenza no ano 2007. Desde entón, este solo quedou nunha especie de paréntesis urbanística sen desenvolvemento efectivo, a pesar de estar formalmente clasificado como urbanizable no Plan Xeral do ano 2000, dentro do sector Plan Parcial 3. Pero a cidade non permaneceu parada e este ámbito tampouco. Hoxe, Ponte das Cabras non é só un solo de futuro, senón que un solo de presente urbano. É un ámbito de aproximadamente
7,6 hectáreas, situado entre a Estrada de Castela, a Avenida da Trinchera e o desenvolvementos de Bertón e a Gándara, e está rodeado de cidade consolidada, con infraestructuras próximas, con actividade económica, con accesos e con continuidade urbana entre Ferrol e o concello limítrofe. Manter a súa clasificación como solo urbanizable non ten xa sentido urbanístico, non responde a un crecemento futuro, senón a unha realidade xa consolidada. O obxectivo desta modificación é, claro, resolver unha anomalía urbanística que leva máis de 30 anos sen resolverse. Un solo que está integrado na cidade, pero que segue sen unha ordenación adecuada e sen poder desenvolverse con normalidade. A proposta reclasifica o ámbito como solo urbano non consolidado, que é exactamente a figura que lle corresponde. Solo urbano integrado na malla urbana con infraestructuras e accesos, pero que necesita completar a súa urbanización e a súa ordenación interna conforme á lei do solo. Ademais, esta modificación incorpora unha corrección que non pode seguir pospoñéndose. Tras o reaxuste de límites entre Ferrol e o concello limítrofe, parte do sistema xeral do ámbito Parque Urbano 12, con 5.990 metros cuadrados entre a Avenida da Trincheira, a Rúa Méndez Núñez e a Estrada da Gándara, pasou ao término municipal vecino. Con todo, este cambio non fora refletido no plan vixente e hoxe corríxese esa discrepancia, adecuando o plan á realidade administrativa actual. A proposta define unha ordenación clara mediante 3 polígonos. O polígono A, a Avenida da Trincheira, de 27.349 metros cuadrados, ao cal se lle dá un uso residencial colectivo cunha edificabilidade dun metro cuadrado por metro cuadrado e unha altura de baixo máis 4 plantas. O polígono B, o Camiño do Barbeito, de 10.745 metros cuadrados de uso terciario comercial cunha edificabilidade de 0,80 metros cuadrado por metro cuadrado e unha altura máxima de 10 metros. Este polígono conta cunha ordenación detallada específica. E o polígono C, Rúa Venezuela, de 34.301 metros cuadrados, uso residencial colectivo, cunha edificabilidade dun metro cuadrado por metro cuadrado, e a mesma altura. En conxunto, o ámbito alcanza unha edificabilidade total de 73.700 metros cuadrados fronte aos 61.873,92 metros cuadrados previstos no plan anterior. Non se trata dun crecimento descontrolado, senón dun axuste á realidade urbana actual. Un dos elementos máis relevantes desta modificación é o seu compromiso coa vivenda. Establécese a reserva obrigatoria do 30% da edificabilidade residencial para a vivenda protexida, o que supón ampliar a oferta da vivenda alcanzable na cidade, complementando ademais coas actuacións que xa está a desenvolver a Xunta de Galicia na contorna do Bertón. Dende o punto de vista técnico, este ámbito non parte de cero, sino que dispón xa de conexión a redes de abastecemento, saneamento, enerxía e comunicacións. A ordenación dos polígonos A e C se desenvolverá mediante plans especiais de reforma interior, conforme aos artigos 72 da Lei do Solo de Galicia, garantindo un desenvolvemento ordenado e progresivo. Esta modificación non é só unha operación urbanística, é unha decisión de cidade, porque permite, por un lado, completar a estrutura urbana nun punto estratégico de Ferrol, evitar crecementos dispersos e desordenados, integrar mellor o eixo económico da Gándara, mellorar a conexión con concello vecino e activar un baleiro urbano hoxe infrautilizado e xerar novas oportunidades residenciais económicas. Ademais, non require de investimento municipal nin de outras administracións para a súa execución. Nesta tramitación foi clave a situación da estrada F13. En fases anteriores, o expediente contou con informes desfavorables do Ministerio de Transporte e, con todo, a cesión dos tramos da F13 e F14 ao Concello de Ferrol no ano 2026 cambiou completamente o escenario competencial, permitindo desbloquear esta modificación. En definitiva, o que hoxe se somete á aprobación non é só unha modificación do plan, é unha oportunidade de pechar unha ferida urbanística de máis de 3 décadas e de recoñecer unha realidade consolidada e de ordenar un espacio estratégico para o futuro de Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Polo Grupo de Ferrol en Común ten a palabra o seu voceiro, señor Suárez. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e todas, compañeiros e compañeras de corporación e as persoas que están vendo esta retransmisión.
En primeiro lugar, antes de entrar no debate, que tamén quería agradecer a Jorge, en nome de Ferrol en Común, en nome de Nerea máis o meu, pois todo o tempo que estivo con nós, o seu talante, constructivo sempre, coas portas sempre abertas, deseamos ter moita sorte no teu futuro profesional e grazas polo tempo que dedicaches á cidade. En segundo lugar, este pleno, o que vemos nesta hora do día, demostra o talante democrático do goberno local. É dicir, son 9 puntos, dos cales únicamente imos a votar 5 por imperativo legal, porque non poden non traelos, pero outros asuntos de cidade importantes, como son o que foi a Xunta de Goberno Extraordinaria, que asinar a 8ª adenda coa Xunta de Galicia para a xestión da auga, modificacións nas licitacións do POS, esos temas que son de cidade, pois vostedes rehusan a traer ao pleno en base a ese regulamento que aprobaron cos seus 13 votos, pero tamén en base a que nin sequera teñen a xentileza de dar conta ou facer un debate público sobre temas que temos opinións dispares e que os debates enriquecen, en ningún caso empobrecen a corporación. Creo que sempre é bo debatir os temas e quizáis así poder chegar a puntos de consenso. No que respecta ao punto creemos que varias cousas. En primeiro lugar, unha modificación puntual parece que significa unha renuncia a unha modificación global. É dicir, aquí no ano 2014 asinouse un contrato licitado con Oficina de Planeamento por 1 millón de euros, 100.000 arriba, 100.000 abaixo, máis ben arriba, que non se lle deu execución, renunciouse a súa continuidade e agora se trae unha modificación puntual deixando de lado esta proposta constructiva, destrúe outras tantas que son necesarias no ámbito urbano e as que se renuncia porque dende o primeiro momento deste mandato xa se anunciou que o camiño a seguir por este goberno local ia ser a das modificacións puntuais. Creemos que é unha mágoa porque é unha demanda importante. O anterior proxecto coas súas eivas ou coas súas virtudes foi presentado públicamente en entidades veciñais, colexios de arquitectos, etcétera. O goberno local actual desprezou o traballo feito pola empresa a que está contratada para facer esta mesma modificación puntual, algo incongruente. En segundo lugar, chama a atención de toda a cronoloxía que ven na proposta que se trae a pleno, que o 19 de febreiro do 25 se require ao representante da Oficina de Planeamento a presentar no prazo de 15 días o documento de aprobación inicial desta modificación. Este documento é traído 14 meses despois, cando se dá un requerimento de 15 días. Creo que faltan puntos polo medio ou relatos do que aconteceu. E, esta proposta que, dende logo, é necesaria resolver este ámbito urbanístico foi iniciada polo Partido Socialista, eso tamén creo que compre dicilo, non é unha cuestión que este goberno acometa pola súa iniciativa, senón que se está dando continuidade a un expediente. E, por último, evidentemente, a reserva do 30% para a vivenda protegida é unha obriga legal, non é algo que como unha dádiva ofreza o goberno á cidadanía. Evidentemente, tamén as propostas de vivenda protegida no seu formato actual establecido pola competencia autonómica son totalmente insuficientes. Creo que a vivenda é a primeira preocupación dos mozos e mozas de todo o Estado e tamén da cidade, que a dificultade de acceso a unha vivenda, a unha hipoteca, todos sabemos que é a principal débeda que temos como clase política, por decirlo de alguma maneira, coa sociedade. Esta proposta é raquítica nese sentido, é dicir, se limita única e exclusivamente a dar cumprimento que ven a lei do solo, sen ir máis alá e sen tratar de ofrecer unha proposta pública, evidentemente que non supón ningún investimento para o Concello, porque non ten o Concello ningunha iniciativa de poder dotar de máis vivenda con ámbitos de protección maiores á xuventude que nesta cidade están tan necesitada de políticas públicas. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu xa, en primeiro lugar, sendo xa un pouco máis serios e serias, quixera, como xa se fixo por parte de Ferrol en Común, agradecer o traballo de Jorge ao longo destes meses no Concello de Ferrol, a súa permanente posta a disposición de todos e de todas nós, a súa asistencia ás comisións e a colaboración que tivo, cando menos, co Bloque Nacionalista Galego para que puderamos
desenvolver a nosa actividade política contando ca súa colaboración e agardo que o futuro profesional que desenvolva sexa positivo e agradable para el. Entrando xa no que o punto da orde do día, bueno, eu creo que a primeira conclusión que podemos extraer e así o facemos desde o Bloque Nacionalista Galego é que esta modificación puntual non deixa de ser máis que unha nova operación especulativa do mesmo teor ou similar a que vostedes desenvolveron no Sánchez Aguilera. Digo isto porque esta modificación fundamentalmente e o seu sustento consiste en afirmar que se ten que producir un cambio na clasificación do solo, pasalo de solo urbanizable a solo urbano non consolidado. Tanto é así que ese é o argumento que vostedes utilizan para justificar esa modificación puntual. Porque para desenvolver unha modificación puntual dun planamento é necesario declarar un interese xeral, un interese público. Bueno, o interese público, o interese xeral de decir que un solo urbano non consolidado en vez de urbanizable creo que está collido con pinzas e sobre todo porque non é un solo urbano non consolidado calquera, un solo urbano non consolidado sometido a procesos de urbanización, é dicir, que o procedimento de desenvolvemento é equivalente do solo un solo urbanizable. Cal é a diferenza? Fundamentalmente que os límites de edificabilidade que lle permite a legislación son maiores. É a única diferenza. O único cambio que vostedes están provocando e producindo con esta modificación puntual é que en ese ámbito da cidade de Ferrol van a poder vostedes incrementar a edificabilidade dese proxecto que pretendan desenvolver no ámbito que hoxe vostedes traen a este pleno municipal. Tanto é así que o incremento da edificabilidade que se produce respecto da situación anterior é preto de 15.000 metros cuadrados. E si facemos unha comparativa entre o que había e o que vai haber, pois nos atopamos que dos 62.561 metros cuadrados que vai haber agora, 56.553 van a ter como destino desenvolvemento de solo residencial de promoción privada, non pública. Eso por unha parte. E segundo, cando vostedes nos din que o 30% dese solo se vai a destinar a vivenda de protección, bueno, eu creo que é bastante dubidoso. Primeiro, porque a documentación que vostedes nos achegan incorpora unha memoria justificativa de todo iso, bastante sucinta, na cal o título xa é chamativo, porque fala de vivenda de protección oficial. Bueno, mire, a vivenda de protección oficial isto era en los años 80, en los 90. Eu agora coñezo vivenda de protección pública e vivenda de protección autonómica. A vivenda de protección oficial creo que aquí non se desenvolve. Segundo, nos fala dese 30% remitíndose á lei do solo. É un parágrafo curtiño, é curtiño. E nos di, como ben se acaba de comentar, que habrá que destinar o 30% do uso residencial a desenvolvemento de vivienda con algún tipo de protección. Claro, si realmente vostedes quixeran facer isto, a referencia que farían á legislación, cando menos, tería que ser congruente. É dicir, non é un 30%, é un 40%. É un 40% que di a lei, non un 30%. Digo yo, porque seguramente agora no proceso posterior á aprobación inicial que van vostedes facer agora, será unha das cuestións que lles comenten. Porque isto ademais modificaron vostedes. Modificaron o Partido Popular, producto da necesidade de adaptación á lei do solo, o texto refundido da lei do solo. E se pasou a un 40%, que é o que marca a legislación. O feito de que vostedes poñan aquí un 30% quere decir que o que vostedes están poñendo aquí é papel mollado.
Porque outra circunstancia que creo que sería interesante que teñamos en conta é que o Instituto Galego de Vivenda e Solo publica todos os anos os límites ou, cando menos, mínimos de porcentaxe de vivenda protegida que se teñen que desenvolver nos ámbitos de novo desenvolvemento como este. E para a cidade de Ferrol é un 8,10%, que seguramente sexa, se o fixeran este ano, o porcentaxe ao qual vostedes recorrerían para desenvolver este tipo de vivenda. Porque se vostedes realmente, se a intención non fose especular, se a intención fose desenvolver vivenda de protección pública, porque neste caso, en todo caso, o que se vai a facer é vivenda de protección privada, o cal quere decir que o réxime de protección non vai ser a perpetuidade, senón vai que ter un límite, ou 15 ou 30 anos, pero se vostedes realmente quixeran facer isto, non farían unha modificación puntual. Non farían unha modificación puntual. Vostedes recorrerían, supoño, remato con isto, se vostedes recorrerían, supoño, a lei de medidas que aprobaron cos orzamentos do ano 2026 que permite incrementar a edificabilidade dos solos urbanizables si cumpren unha condición, que o 60% dese solo se destine a vivenda de protección. Por tanto, se o objetivo fora facer vivenda de protección, non farían unha modificación puntual, recorrerían a lei de medidas. E por que non fan isto? Porque o objetivo non é facer vivenda de protección. O objetivo é incrementar a edificabilidade do ámbito, como si están a facer con esta modificación puntual, e desenvolver vivenda libre de carácter privado no Concello de Ferrol, do mesmo xeito que fan no Sánchez de Aguilera. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista, señor Reina. Moi ben, pois boas tardes a todas e a todos, señor alcalde, compañeros e compañeras de corporación e veciños que nos acompañan. A verdade é que gustaríame comezar esta intervención falando máis inicialmente da forma que do fondo do asunto. Dende o noso grupo, señor alcalde, queremos amosar o noso rexeitamento pola maneira na que se tramitou este punto. Non parece recibo con un asunto desta envergadura. Se trata dunha comisión extraordinaria e urxente convocada de venres para luns, especialmente cando falamos dun expediente que só o expediente principal conta con nada menos que 178 documentos. A verdade é que pensamos que a veciñanza merece que os seus representantes teñamos o tempo e a calma necesarios para analizar polo miúdo cuestións que afectan ao futuro urbanístico da nosa cidade. Dito isto, e como xa se fixo eco a prensa estes días, o noso grupo ve con bos ollos este paso administrativo. Entendemos que é un trámite que xa se iniciou no mandato pasado e que servirá para consolidar unha zona importante da nosa cidade. Como acabamos de ver, hai disparidade de opinións, pero como xa sabemos que este punto vai a sair adiante, a verdade é que gustaríame aproveitar este debate para poñer o foco no que, dende o meu punto de vista, é o problema que realmente preocupa aos veciños e veciñas da nosa cidade, que é o acceso á vivenda. A situación de Ferrol é, sendo realistas, moi preocupante. Según os datos publicados recentemente, o prezo da vivenda da nosa cidade disparouse un 11% só no primeiro trimestre deste 2026. Estamos a ver incrementos medios que pasan dos 1.300 aos máis de 1.400 euros por metro cuadrado en poucos meses. Isto non só son números nunha gráfica, son familias que non poden independizarse, mozos que teñen que marchar e veciños que ven como o seu dereito a un fogar se volve inalcanzable. Todos somos conscientes deste problema, pero teño a sensación de que unha e outra vez tentamos combatelo con solucións a medio ou longo prazo, con plans que tardan anos en materializarse. Hai uns días escoitábamos no Congreso dos Diputados un berro desesperado de Irene que dicía fagan algo xa. Ese mesmo berro que moitas veces escoitamos polas rúas da nosa cidade. En Ferrol falamos moito da vivenda que chegará, pero moi pouco da que xa está aquí. No ano 2024 aprobamos unha moción para declarar
para facer un estudio sobre a vivenda e valorar a declaración de zonas tensionadas. Debido ao incremento do alugueiro, nalgúns barrios, temos o exemplo como Canido, que falaban dun incremento do 40%. Con respecto a esta moción, creo que todos e todas sabemos que non se fixo nada para cumplila. Tamén, neste pleno, no 2025, se proponía a creación dunha empresa municipal de vivenda como ferramenta de planificación, pero a maioría absoluta do goberno rexeitou esta proposta. Mentres tanto, temos unha bolsa de vivenda baleira que clama por ser utilizada. Sabemos que existen decenas de vivendas da Xunta a través do IGUS sin ocupar, e a nivel municipal temos o barrio de Recimil onde a xestión debe ser moito máis áxil para poñer esas vivendas a disposición de quen máis as precisa. Por iso, e manifestando, como xa dixen, o noso voto favorable, aproveito este punto para solicitarlles que, ademais de pensar en grandes desenvolvementos urbanísticos, activen hoxe mesmo ou mañá non, o luns, os mecanismos que teñamos a man. Non podemos pedirlle aos veciños que agarden 4 ou 5 anos por un edificio novo se temos vivendas baleiras que poden estar habitadas mañá mesmo. Pasemos das promesas de futuro a solucións do presente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señora concelleira, turno de réplica. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Suárez, precisamente foi no teu mandato cando se tiña que actualizar o plan, pero pues por desgracia quedou nun caixón e nos cando chegamos ao goberno o contrato xa estaba caducado. Se tardaron 14 meses en contestar foi porque o Ministerio de Transporte, como xa expliquei antes, emitía informes desfavorables e imponía que se efectuara a cesión ao Concello de Ferrol da F13. Señor Rivas, sinceramente, antes de facer afirmacións como as que realizou, o mínimo ler a documentación con rigor que se trae a este debate. E, por certo, a modificación non a redactan os políticos, senón que hai un equipo redactor, compañeros, por certo, que son as que fan a modificación. E logo, bueno, me alegro de que hoxe non diga que a edificabilidade é de 1,5 metros cuadrados por metros cuadrados, cando o documento establece 1 metro cuadrado por metro cuadrado para a zona residencial e de 0,80 metro cuadrado por metro cuadrado na zona comercial. E logo, en segundo lugar, respecto ao suposto incremento de edificabilidade, é certo que existe unha variación respecto á ordenación anterior, pero está perfectamente xustificada dende o punto de vista urbanístico. O ámbito pasa dunha edificabilidade total de 61.800 metros cuadrados a 73.700 metros cuadrados, o que supón un incremento de 11.800 metros cuadrados, non 15.000, como acaba de afirmar vostede. E, por último, afirmar que só o 8,10 serán de vivenda protexida é incorrecto tamén, porque no propio documento se establece unha reserva do 30% para a vivenda de protección. Polo que as afirmacións que fais non se axustan en absoluto ao contido da proposta. Se quere, eu teño unha copia impresa do documento, cando acabe o pleno xa se la chego. Señor Reina, se queremos falar de vivenda pública, só podemos falar das que está a executar a Xunta de Galicia. Eu estou esperando a que as declaracións do delegado do goberno do 30 de marzo, no que decía que a demolición do cuartelillo de marinería comenzarían semanas, pois non sei a cantos semanas se refería, porque a día de hoxe nin siquiera hemos recibido unha solicitude de licencia para proceder a esa demolición das vivendas. Moitas grazas. Moitas grazas. Seguinte turno, señor Suárez. Moitas grazas. Ben, cando nos gobernamos, señora García Olivares, vostede estaba acabando a maioría de idade, que fala ben de vostede, sendo tan nova que teña toda esa información de que estaba o plan un caixón, pois é interesante. É falso, evidentemente é falso, porque ese documento trasladouse a entidades veciñais, deuse de trasladar a administracións para que emitisen informe. Durante os 4 anos ese plan estivo movéndose, un plan que foi contratado, insisto, por vostedes, e que dende o primeiro momento deste mandato desecharon, case que o calificaron como para tirar o lixo, cando foi un contrato do Partido Popular.
En segundo lugar, xa non, para non redundar nos argumentos, únicamente insistir en que votamos en falta unha aposta pública por a vivenda, que para eso estamos aquí gobernando, non únicamente para facer un deseño para que as empresas privadas construan e vendan. Vemos o caso das edificacións de Canido, un piso normal pois pode costar 200.000 euros tranquilamente, xa me dirán que rapaz ou rapaza pode acceder a esa vivenda a día de hoxe. Isto vai polo mesmo camiño, teña protección ou non. Eu só vou dar un dato simple, un salario mínimo interprofesional son 1.200 euros o mes, o prezo medio de aluguer da vivenda en Ferrol son sobre 700 euros o mes, a recomendación é que para a aluguer se destine únicamente un tercio das rendas para poder manter unha vida digna, e se non facemos nada, ninguén o vai facer, nada máis. Muchas gracias, señor Suárez. Señor Rivas. Gracias, señor Rey. Señora García Olivares, eu creo que non só hai que ler, hai que entender. E creo que a vostede isto costalle algo de traballo. Digo, porque as súas afirmacións son como aquelas cando dixo que as licencias tiñan silencio positivo, ou que o Concello de Ferrol, coa ordenanza que vostede aprobou cando chegou este pleno municipal, iba a dar as licencias en 3 meses, que era unha gran novidade que recollía o marco normativo. Un marco normativo que non estaría mal que repasasen os documentos que trae a aprobar. Digo yo, porque esa referencia que fai do 30% expliquei yo antes. Por eso digo que non só hai que ler, hai que entender. Esa referencia que fai ao 30% está obsoleta. É o 40. É o 40 e o 20. 40 para procesos de urbanización como este. Por tanto, cando traían documentos, claro, eu entendo que, claro, cando vostedes despois de 30 anos pretenden aprobar as cousas pola vía de urxencia, que lles costa ler esa documentación, porque o que queren é que as cousas pasen o máis rápido posible e que non poida haber ningún tipo de debate. E como xa se comentou en este pleno municipal, parece un pouco contradictorio que despois de tanto tempo isto se teña que aprobar nunha comisión urxente, extraordinaria, para poder metelo no pleno do fin de mes. O certo, como lles decía antes, que se vostedes realmente quixeran facer unha proposta orientada a desenvolver vivenda de protección pública e que tevera unha protección permanente, non farían isto. Porque, no fondo, eu creo que é bastante obvio. Vostedes o único que están facendo é incrementar a edificabilidade. A edificabilidade dun ámbito para que un promotor ou promotora privada poida desenvolver un uso residencial en ese ámbito. E que, ademais, a porcentaxe de vivenda pública que vos traes nos incorporan en esta modificación puntual non se corresponde nin cos mínimos que establece a legislación e que non están tendo en conta as excepcións que a Xunta de Galiza, o Partido Popular, implementa de maneira permanente todos os anos a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo, co único obxectivo de saltarse o texto refundido da lei do solo que existe a nivel estatal e que é unha legislación básica. Por eso vostedes teñen que poñer un 30%, que, como digo, non é un 30%, é un 40%, porque a propia lei do solo di que as propias modificacións puntuais teñen que incorporar a porcentaxe que se debería definir de maneira xeral para todos os planeamentos. Que sucede? Que, como tamén se dixo neste pleno municipal, un planeamento como este, que é anterior non só a 2016, sino a anterior lei do 2002, non ten nin unha normativa que sinale cal é o porcentaxe mínimo de vivenda de protección que deberían ter todos os desenvolvementos urbanos da cidade. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rivas. Señor Reina. Sí, bueno, moi brevemente, lamentar que dende o goberno municipal renuncien á posibilidade de facer unha política activa de vivenda, igual que creo que debemos lamentar que dende o grupo de goberno se pense que a Xunta de Galicia está solucionando algún tipo de problema de vivenda dos problemas que existen hoxe na nosa cidade. Levamos máis de 10 anos escoitando os anuncios permanentes da Xunta de Galicia en materia de
da área Resurbe. Sabemos que está absolutamente paralizada porque non se tramitan as licencias, porque non hai plan especial. Finalmente, as vivendas que están entregadas son 3. Falan de construción de vivenda unha e outra vez, pero volvo a repetir, a reiterar, temos unha boa cantidade de vivenda pública vacía na nosa cidade, xa sexa as vivendas que ten o Instituto Galego de Vivenda e Solo vacías na nosa cidade, ou xa sexan as propias vivendas que están sin xestionar correctamente no barrio de Recimil, e creo que é fundamental e urxente, dada a situación, que o Concello, como administración máis cercana, faga algo xa. Se a resposta para buscar solucións á política de vivenda na nosa cidade é que o delegado de goberno ten que explicar o cuartelillo de marinería, pois eu podo pedirlle ao alcalde que explique por que houbo que renunciar ás vivendas do Sánchez Aguilera. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. De peche, señora concelleira. Moitas grazas. Señor Rivas, mida as súas formas, porque eu a vostede non lle faltei ao respeto en ningún momento. O que pasa é que non queremos que pasen outros 30 anos para desbloquear este ámbito. Xa sabemos que vostede todo o que sexa avanzar está en contra de que hasta a cidade lle vaya ben. Nada, simplemente pechar dicindo que que debemos de recoñecer a realidade de que isto é unha realidade consolidada e ordenar un espazo estratégico para o futuro de Ferrol. E unha cidade non pode permitirse manter indefinidamente solos bloqueados dentro da súa propia trama urbana. Esta modificación precisamente ven a resolvelo. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Imos a votar. Votos a favor da proposta. En contra. A proposta é aprobada por 20 votos a favor e 5 en contra. Seguinte punto, señor secretario. Punto número 3. Proposta de aprobación da liquidación de repercusión de custos do servizo de depuración que se presta ao Concello de Narón correspondente ao segundo semestre do ano 2025 por un importe de 730.802,19 euros. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Facenda. Moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Saudamos aos veciños e veciñas que nos acompañan e tamén, por suposto, aos que nos ven e nos escoitan. Saudamos tamén a Jorge, que sempre tivo un trato excelente e exemplar e sempre nos recibía con un sorriso. Así que, de seguro vai deixar huella nesta casa. E imos facturar ao Concello veciño, o Concello de Narón, as cantidades adeudadas polo servizo de depuración de aguas residuais procedentes do seu termo municipal no período de xullo a decembro do ano 2025. No último pleno, o de marzo, xa trouxemos as liquidacións correspondentes á primeira mitade do 2025 e agora xa traemos a segunda mitade, ou sexa, a liquidación correspondente ao segundo semestre do pasado ano. Seguindo o criterio de repartición que dictou a sentenza recente, que ten o carácter de firme e que fixa nun 60% Ferrol e nun 40% Narón. Aplicado o IBE, que é do 10%, o importe deste segundo semestre é de 730.802,19 euros. É menos que as liquidaciones anteriores, é o importe máis baixo dos últimos anos, e a pesar dos aumentos nos precios da vida en xeral e dos suministros e os custes da produción en particular. E por que sucede isto? Pois porque xa se empeza a notar a reducción dos custos que conseguiu este alcalde poñendo medidas e tomando decisións dende o primeiro día e dende o primeiro Consello de Administración da empresa Emafesa. Como presidente, exerceu dende o primeiro minuto afrontando os problemas que se arrastraban e poñendo solución a todas e cada unha das desfeitas dos anteriores gobernos que competiron
entre sí por ver quen se cargaba máis axiña a empresa Emafesa e nos deixaba aos ferroláns sen a nosa empresa de augas, que xa era o que nos faltaba para ser o hazmerreír de toda España. Por exemplo, o contrato do suministro eléctrico, que non había. De feito, nos cortaron o contrato da luz, porque non se pagaban as facturas, e a débeda foi crecendo ata 6 millóns de euros. E como a anterior empresa eléctrica xa nos cortara a luz, fíxense que vergüenza para a nosa empresa de augas e que vergüenza para Ferrol. Pois como xa nos cortaran a luz, digo, pois pagábamos a luz a precio de ouro, porque non lle quedaba máis remedio á empresa que pagar o kilovatio a precio de Bitcoin coa única empresa que nos vendía luz. E porque non lle quedaba outro remedio a esta empresa, que conste, porque como é o servicio de augas é un servicio esencial, pois é primordial para os cidadáns, que senón xa nos terían cortado o grifo eléctrico moito antes. O alcalde, como dixen, tomou as riendas e conseguiu establecer un plan de pagos para pagar os 6 millóns de euros de facturas da luz. Parece que o Grupo Socialista lle fai moita gracia, que son os que deixaron os 6 millóns de facturas sin pagar, e failles gracia este chiste. Polo tanto, conseguimos o que parecía imposible, que negociar un novo plan, un novo contrato e baixar o custo eléctrico. E aquí o vemos, cando vemos a liquidación, o dato, un 15% de baixada nos custes. A pesar da subida dos custes, que, bueno, a vida sube, que, en fin, todos o sabemos, todos o sufrimos, e os prezos de todo, incluso os suministros, cada vez costan máis, así como os costes salariais. Porque, ollo, esta foi unha das prioridades deste alcalde como presidente de Emafesa, non prescindir de ningún traballador nin traballadora de Emafesa, mantener todos e cada un dos postos de traballo. Non podían os traballadores e traballadoras de Emafesa pagar o pato dos desastres na xestión dos dous últimos alcaldes. Por lo tanto, e xa remato, quedamos así ao día coas liquidacións ao día, que é como ten que ser, porque as contas teñen que estar claras e as contas se teñen que levar ao día. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Grazas pola explicación. Parecía casi un cómic de Marvel de Superman contra Emafesa, pero moi bonito todo. O único que podo decir do tradicional relato que fai a concelleira destes asuntos e dos que son da súa competencia, pois vou facer un símil futbolístico. Había un futbolista do Milán que se chamaba Gennaro Gattuso, que únicamente se dedicaba a dar patadas, a mirar os partidos acababa expulsado, e cando lle preguntaron que por que non trataba de xogar de outra forma, dixo: un círculo non pode ser cuadrado. Pois isto que pasa con esta concelleira, que non sabe defender un punto sen tratar de denigrar e degradar aos grupos da oposición facendo relatos parciais, bueno, unha crónica maniquea de bons e malos que xa estamos acostumados e, por tanto, xa nin tan sequera ofende. No que toca ao punto da liquidación, da repercusión dos custos, dende logo, para nós, supoñemos que é unha boa nova que o Concello de Narón non teña recurrido a sentenza, porque eso implica que o acordo debera estar cerca. Non creo que ninguén se despiste en recorrer unha sentencia deste tipo. Entón, eso é a parte positiva deste punto. Sí que nos gustaría que en vez de liquidacións pois chegáramos a unha fórmula de convenio do supramunicipal para poder xestionar o servizo, e non que nos enteremos pois a través do correo electrónico de que unha nova adenda é aprobada pola Xunta de Goberno Local, creo que no día de hoxe ou no día de onte, ou non sei exactamente se foi hoxe ou onte, pero esta semana, é que ningunha comisión se dea conta de que isto vai acontecer. Era un asunto que viña pleno con regularidade e que agora pois temos que enterarnos pola porta de atrás, que é aprobado con nocturnidade e alevosía.
Simplemente esperemos que isto sexa o final dun proceso que xa está durando demasiado tempo, que creo que todos os gobernos trataron de facer a xestión complicada sempre de Mafesa dende o ano 14, cando se ativou a taxa de saneamento, moi complexa e moi difícil, e que finalmente conlevou a condonación das débedas que tiña a parte privada condonando o canon, que logo eso se chamou eufemísticamente remunicipalización, pero en que en realidade foi unha claudicación. Agora, simplemente, como digo, o que compre é que canto antes un convenio bilateral ou a 3 partes poda solucionar todos os problemas que xa veñen de moi longo, non deste mandato, nin do anterior, senón casi prácticamente dende a creación desta empresa mixta. Nada máis, grazas. Gracias, señor Suárez. Señor Rivas. Gracias, señor Rey. Bueno, pues nada. Falamos aquí do que nos apetece e o punto que nos traen vostedes consiste na habitual disputa ao respecto de cal é a porcentaxe que ten que pagar o Concello de Narón, cal é a que ten que pagar o Concello de Ferrol, ao mesmo tempo que, como xa se comentou, na Xunta de Goberno do día de hoxe aproban a 8ª adenda. Esa adenda para a xestión dunha infraestructura de carácter supramunicipal que a primeira que vostedes aprobaron ao inicio do mandato iba a ser por 3 meses. 3 meses que se convertiron en 3 anos e parece que van a acabar sendo os 4 do mandato do Partido Popular. E claro, que vostedes aproben non sei se é casualidade ou é el destino. Que vostedes aproben en Xunta de Goberno o mesmo día en que traen o Pleno Municipal de novo este suposto acordo e proposta de liquidación de porcentaxes o Concello de Narón pon en evidencia que o Partido Popular segue dando voltas ao redor do mesmo e sin abordar o problema de fondo. E o problema de fondo é que no ano 2014, no anterior mandato do Partido Popular, se decidiu entregar a xestión dunha infraestructura de carácter municipal que é titularidade da Xunta de Galiza a unha empresa privada. E esa empresa privada xestionouna dunha maneira tan deficiente que como premio o Partido Popular en este mandato decidiu pagarlle polos favores prestados 5 millóns de euros que seguramente están guardando a bon recaudo e plenamente agradecidos. A xestión dun dos principais problemas que ten esta cidade que é o ciclo da auga. No fondo, o que acontece é que o que levamos anos guardándolle as costas á Xunta de Galiza, que é a responsable e a titular desta infraestructura, que levamos anos aprobando unha adenda para a xestión desta infraestructura que responsabiliza os veciños e veciñas dos impagos do Concello de Narón, que en todo caso deberían ser responsabilidade da empresa Emafesa ou da parte privada da empresa Emafesa, quen teña que asumir a xestión deses cobros e non que sexamos desde o Concello de Ferrol os que fagamos de testaferros como cobradores do FRAC da empresa Emafesa para exixirlle ao Concello de Narón que lle pague a empresa o que lle adebeda e a Xunta responsable da infraestructura segue mirando para outro lado mentres aquí ni se cuestiona un modelo de saneamento que é insostible tanto medioambientalmente como económicamente porque non sei se cortaron a luz ou deixaron de cortala. Agora, as facturas que xenera a xestión desta infraestructura producto de ter que bombear 45 metros de altura todos os residuos que se xeneran na cidade xunta a auga de chuvia que vostedes empeñaron en recoller e enviar conxuntamente a eses residuos son exorbitadas e son inasumibles agora e no futuro. Pero claro, para poder cuestionar todo isto habría que cando menos ter unha visión crítica das decisións que vostedes tomaron cando tiveron a oportunidade de facelo. E creo que vostedes están moi lonxe de ter unha visión crítica daquelas decisións das cales a día de hoxe estamos pagando as consecuencias e se conforman con vir a este pleno municipal a decirnos que, bueno,
que lle van a pedir ao Concello de Narón que pague lo que debe. Bueno, moi ben, pareceme fantástico, pero vai sendo hora de que de unha vez aborden o problema de fondo, deixen de cubrir as costas á Xunta de Galiza e lle exixan responsabilidades á parte privada da empresa de Mafesa, que, por certo, creo que hai algúns anos que tiña que ter executado o saneamento do rural un investimento que supostamente deberíamos ter desenvolvido a cambio da xestión desta infraestructura. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, antes de empezar a falar, eu creo que compre esta semana, pois, primeiro, expresar neste pleno o noso máis absoluto rexeitamento a esas expresións fascistas que teñen aparecido no edificio emblemático da Cruz Vermella estes pasados días. Creo que tratar de estar sempre no extremismo político, na disputa sin argumentos, o que conleva é a blanquear ao fascismo, atender a cuestións que nada teñen que ver cunha tradición democrática e de loita que esta cidade representa mellor que ninguén. Creo que neste pleno, que a expresión democrática dos cidadáns e cidadás de Ferrol, pois creo que compre facer esa mención para pedir encarecidamente ou expresar encarecidamente o noso máis total e absoluto rexeitamento a esas expresións, como digo, antidemocráticas e fascistas. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, señor alcalde, eu creo que tamén aquí neste debate político compre defender unha idea de facer política que ten que ver co que está a suceder neste pleno de hoxe. Neste pleno de hoxe, democráticamente, este grupo político atende con argumentos a votar favorablemente, sin necesidade ninguna, a proposta que previamente se trouxo, e agora, neste segundo punto, pois tamén imos a votar favorablemente con argumentos. Creo que hai que desbotar deste pleno esas expresións que sistemáticamente vostedes veñen facendo porque contribúen a esa polarización política. Créanme, vostedes contribúen a iso. O mellor é que se sinten cómodos nese posicionamento. Eu, dende logo, nunca vou facer. E, de feito, vou aproveitar a miña intervención para decirle á concelleira que creo que se pode facer política de outro xeito. En este pleno nós, unha vez máis, oímos amosar. Primeiro porque estamos a falar de algo que é trascendental para os cidadáns. Home, vir aquí dicindo que se reduciron os custos e que por iso hoxe imos a traer unha liquidación menor ao Concello de Narón parece un chiste. Home, vostedes subiron as taxas notablemente a todos os cidadáns desta cidade. Denlle algunha explicación, porque non ten sentido ningún o que está dicindo. Vostedes o que están facendo é atendendo unha sentencia que, por certo, eu no noso papel propositivo, sempre facendo o millor que consideramos para a cidade, vimos a este pleno cunha proposta clara. É dicir, agora xa hai medicións, hai uns caudalímetros, a partir de X, cando vostedes cheguen a un acordo correspondente con Narón, algo que fixemos nós, señora Sanjurjo, fixémolo nós. Preparamos, elevamos os tribunais con argumentos nós, e defendemos os intereses dos ferroláns nós. O sea, por lo tanto, por favor, non me obriguen, señor alcalde, a botar a vista atrás, que vostedes, con toda a cara do mundo, votaron sistemáticamente dende o ano 2016. Algo que non se debe de facer en política, eso non se debe facer porque éticamente é unha vergonza. Votaron sistemáticamente en contra dunhas contas que ao chegar vostedes ao goberno aprobaron sin mediar un punto ni unha coma. Entón, mire, non contribuamos dende aquí, dende este concello, a polarización da vida pública. De verdad. Porque o estamos facendo todos os días. Eu creo que eso non sirve de nada. O que sí que sirve é defender os nosos dereitos, defender a cidadanía de Ferrol, defender que un concello pague o que ten que pagar. E eu, dende logo, me agradaría
saber cal vai a ser o futuro da empresa pública Mafesa, que é unha empresa pública da nosa cidade. Me agradaría saber que vai a pasar agora cando remate no ano 2030 esa participación que ten agora pequena, pero ten esa empresa que todavía está presente en Mafesa. Me agradaría que faláramos diso neste pleno. Respecto ao resto, xa lle digo, imos a votar en contra íbamos a votar a favor desta proposta porque é a culminación do traballo que nos mesmos empezamos, señor alcalde. Non pasa nada, se pode coincidir ante no que se fai, é que non hai problema ningún. O sea que de verdade eu que non estou disposto a escoitar un día e outro tamén mentira tras mentira, disparate tras disparate, sempre no mesmo sentido, señor alcalde. Nada máis e moitas grazas. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, eu xa lle dixen máis veces que o seu terraplanismo é repetitivo, pois moitos asuntos é sorprendente, non? Pero respecto a Mafesa é especialmente negacionista, porque vostede é verdade que non gobernou nunca, pero lle puxo os palos nas rodas nas poucos momentos de lucidez económica en que os seus compañeiros de bancada quixeron tomar algún tipo de iniciativa. É certo que a adenda que aprobamos hoxe, pois aprobouse hoxe efectivamente nunha xunta de goberno local e foi a solicitude de Ferrol e de Narón, o que demostra que nós sí que defendemos os intereses de Ferrol por enriba de todo, e porque dialogamos, porque creemos no entendemento entre administracións. Por eso, por primeira vez, Narón mostrou conformidade a esta adenda. Señor Mato, quere saber o futuro de Mafesa? Pois, bueno, o que sí que lle podo decir é que se seguira vostede de alcalde, o futuro, xa llo digo eu, negro. Nótase ben que non hai ningún contable no Partido Socialista de Ferrol porque sempre ridiculizan as contas e fan chascarrillos da contabilidade, non? Xa sabemos que as contas para vostedes é un tema que non lles interesa, vostedes son máis do conflito, das fake news e de tratar de bloquear o traballo dos que fan un traballo serio e traballan duro para sacar esta cidade adiante. Levar as contas é imprescindible, tanto nas empresas como nas administracións. E vostedes lles parece que as contas, pois acabamos de velo, é algo para facer chistes. E lles vou decir unha cousa, así lles iba e así lles vai. O que non saben ou descoñecen é que a contabilidade é simplemente un espejo, un reflejo fiel e veraz da realidade das contas. E ter as contas atrasadas, como as tiña o goberno anterior, se traduce en atrasos en los cobros y en tensiones duras de tesorería para la empresa municipal de aguas. O que sumado a toda a batería de desfeitas e problemas que fixeron e se arrastraron, solo facían afogar e afogar e afogar a empresa ata levala a ruína na que o atopamos. Agora sí, agora as presentacións das liquidacións ao Concello veciño quedan ao día, pechando xa neste mes de abril todas as liquidacións do ano anterior e cos importes correctos, como ten que ser, nin máis nin menos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moi breve, únicamente pues, para aclarar algo que xa foi aclarado en moitas ocasións, pero as contas de Mafesa foron traídas a este pleno sistemáticamente 8, 10, 12 veces, estando como voceiro da oposición o actual alcalde, estando de voceira da oposición a señora Neiros, delegada da Xunta, foron votadas polo Partido Popular en contra tamén sistemáticamente. E esas contas, das que hai que levar, tan rigorosas, etcétera, que aprobaron vostedes, non moveron ningún díxito das contas que votaron en contra repetidas veces. Vostedes que tanto aman a Ferrol xa explicarán por qué. Porque moveron o seu voto de sentido sendo exactamente as mesmas contas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu, nada, tres cousas. A primeira,
decía a señora Sanjurjo que por primeira vez Narón está conforme con esta adenda. Bueno, pois nada. A ver, creo que esteño en pleno os xoves de fin de mes, igual que temos nós, podemos levar os asuntos do pleno do Concello de Ferrol ao pleno de Narón. Si eles están conformes, nós tamén. Como non? Se a Narón lle parece ben a adenda, a nos ten que parecer ben. As consecuencias para os veciños e veciñas, bueno, eso xa vamos a entrar a valorar esas cousas. Non o levamos facendo desde que nos fixemos cargo da depuradora, vamos facelo agora. Levamos facendo política do saneamento orientada a encherlle aspectos á parte privada da empresa Mafesa, a cubrirlle as costas á Xunta de Galiza e a non pedirlle responsabilidades á Administración Estatal por desenvolver un saneamento declarado de interés xeral desde 1997 e vamos poñernos agora exquisitos porque sigamos pagando as facturas de Narón e que as consecuencias desas teñamos que asumilos todos e todas nós. Non, menor. E se Narón está de acordo, que problema temos? O segundo, como vexo que lle gusta moito facer referencia a aqueles argumentos que temos dado desde o Bloque Nacionalista Galego, voulle dar outro. Ademais de o negacionismo e o terraplanismo do Partido Popular, voulle falar de la política mágica. Mire, a política máxica consiste en que cando se está na oposición se vota unha cosa e cando se está no goberno se vota outra. É dicir, non hai argumentos. Consiste en facer política exclusivamente en base a intereses partidistas e o que fai o Partido Popular de maneira constante e permanente, o contrario da coherencia, o contrario da honestidade política, o contrario de calquer tipo de criterio para tomar decisións. Voto exclusivamente polos meus intereses particulares e o que fixo o Partido Popular ao longo de todos estes anos. E remato, por último, xa llo dixen en algunha outra ocasión, nas xuntas de goberno que teñen, cando menos tomen unha decisión, aclárense. O Bloque Nacionalista Galego estivo nos gobernos ou non estivo nos gobernos? Porque que non pode ser que permanentemente nos estén dicindo que formamos parte dos gobernos do Partido Socialista e de Ferrol en Común e ao mesmo tempo nos digan que fomos os que torpedeamos eses gobernos. As dúas cousas non poden ser. Aclárense, teñen xunta de goberno todas as semanas, tomen unha decisión e cando menos en eso, exclusivamente en eso, sexan coherentes. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Xa vexo que caiu en saco roto o que levo insistindo xa non hoxe, dende hai moito tempo. Home, decir que por primeira vez o Concello de Narón está conforme, despois dunha sentencia judicial, un pode estar, bueno, máis ou menos conforme, pero é unha sentencia judicial e, polo tanto, pode estar en rebeldía. Eso sí, en rebeldía pode estar. Parece un chiste. En segunda cuestión, moi conforme non está, porque, a ver, eu tamén levo a prensa, sei o que sucede no Concello veciño, creo que hai algunha disputa pequena polo tema das cuantías. Esa información que teño, corríxanme aquí, porque eu deste goberno, a pesar de ser concelleiro aquí, pouca información teño. Pero creo que as cuantías se van discutir. Eu que plantexo, como plantexei xa abertamente, xa yo repetín en moitas ocasións aquí a concelleira, foi que eu fun ata contra o goberno do Estado, porque creía que era injusto con Ferrol o reparto de custos que tiñamos que pagar á empresa pública a Coaes. Non era unha cuestión de quen estaba en cada sitio, era unha cuestión de xustiza. Polo tanto, eso foi a primeira parte. Despois falamos coa Xunta de Galicia para que fixera o seu propio estudo, reparto de custos, etc. Todo eso que o mellor sería ben que se botara unha olladiña para saber exactamente do que estamos a falar. E creo que agora compre que vostedes, xa que teñen esta luna de miel, se me permite decirlo, co Concello de Narón despois dunha sentencia judicial, pois que se poñan de acordo para que sexan os caudalímetros que se colocaron a petición do goberno anterior, ese que fixo todo ao revés, pois que miden exactamente que reparto de custos hai, pois haxa un acordo, un convenio, chámenlle como queiran, para poder ser máis xustos no reparto desas tarifas. E, por certo, lembrar que dende o ano 2024 ata hoxe
Nos gobernamos 4 anos, quero que quede tamén claro. Insisto, creo que hai un xeito de facer política que é edificante. É edificante. Vostedes teñen unha maioría absoluta, señor alcalde, moi ampla. Os cidadáns lles deron unha confianza que deberían de aproveitar. Eso non significa que manoseen, manipulen a realidade en función do que lles pete. Porque eso sí que non o vamos a asumirnos dende aquí, dende a nosa banca. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Turno de peche, señora concelleira. Pois moitas grazas, señor alcalde. Se pudieron aprobar as contas, se pudemos aprobar as contas, foi porque se tomaron outras medidas antes. Ben saben vostedes que non era solo aprobar as contas. De todas as maneiras, os alcaldes anteriores presentes aquí que non sacaban as contas foron alcaldes con 13 votos. Entonces facémonos a pregunta, por que non os tiveron o momento de aprobar as contas, señor Rivas? Tal vez, hoxe que ven vostede moi activo, tal vez poda contestar vostede a esta pregunta. De todos os xeitos, é sorprendente a actitude dos concelleiros da bancada de enfrente, na que se atopan, como digo, 2 anteriores alcaldes desta cidade, nada máis e nada menos, que deberían, aínda que só fora polo cargo que desempeñaron, mostrar algo máis de humildade despois da desfeita que fixeron, cada un deixando o seu sello personal na ruína de Mafesa. E agora nos veñen a dar leccións. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Imos a votar. Votos a favor. En contra. Abstencións. A proposta é aprobada por 20 votos a favor e 9 abstencións. Seguinte punto, señor secretario. Punto número 4. Proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito. Señora concelleira. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Moi brevemente, non traemos a este pleno unhas facturas do ano 2025 que, como sempre, procede habilitar o crédito necesario e suficiente para a súa tramitación e pago, por ser de exercicios anteriores. Neste caso, trátase de 5 facturas que entraron por rexistro en xaneiro e febreiro. Bueno, unha tamén en marzo, de 220,86 euros. Aínda que as datas das 5 facturas son deste 2026, a prestación as que obedecen son do exercicio pasado. E por iso, a súa presentación por este canle. O Goberno xa anticipamos o voto favorable para poder continuar coa tramitación correspondente e poder, como é de recibo, pagar as facturas aos seus provedores o antes posible. Sin máis dilación, pola nosa parte, podemos proceder á súa aprobación. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Nada, moi breve, únicamente insistir na idea que manifestei na primeira intervención dos acordos que toman fora deste pleno e que se pode ver na lista esa interminable de decretos que coincido co señor Fernández Beceiro, a súa nomenclatura non axuda ao seu análise, pero que aí está o gordo das facturas. O que traen aquí é simbólico, o que traen aquí é o que vostedes mesmos determinaron no regulamento de organización, pero todas as facturas que serían de debate interesante, como as da grúa privada en lugar da grúa municipal, están neses decretos. Como son todas as campañas de comunicación que desenvolve o Concello, están neses decretos. Como son incluso a fiscalización do nomeamento de 6 bomberos, están neses decretos, e son decretos de levantamento de reparo asinados polo propio señor alcalde. Por lo tanto, aquí o que traemos é a punta do iceberg, por decirlo de alguma maneira, pero todo o grosso que non demostra precisamente esa tan boa xestión da que falan, está nesa lista de decretos que aquí non se debate. Moitas grazas, señor Suárez, polo apunte. Señor Rivas, nada. Señora Lamas. Moi boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, un saúdo a todos os aquí presentes, por suposto, e un saúdo moi agarimoso ao último pleno do secretario no que vamos a coincidir nesta casa. Foi un placer para todos nós e para min tamén en particular. Bueno, señora Sanjurjo, non é habitual que eu lle fale,
neste punto, pero hoxe o vou facer quizá por unha casualidade, pero vou aproveitar esta oportunidade. Dende a aprobación do novo regulamento, como ben comentaban o voceiro de Ferrol en Común, é escasa a información que nos chega sobre facturas de contratos esgotados. O feito de que se tramiten estas facturas nunha anualidade pechada, como é este o caso, fai que neste pleno veamos ao fin unha factura sobre un contrato que este grupo municipal preguntou en incontables ocasións na comisión pertinente. O contrato de mantemento de instalacións térmicas. Desgraciadamente, ningunha soa vez contamos con unha contestación do goberno sobre a xestión para a súa regularización. Descoñecemos se deron vostedes un só paso para a regularización deste contrato. O mesmo e máis grave pasa co contrato de enerxía deste concello. Eu, a verdade, alégrome moito que o goberno este moi preocupado co contrato de enerxía de Bafesa. Recoméndolle que de vez en cuando tamén se preocupe polo contrato de enerxía do Concello de Ferrol. O sabe ben o concelleiro de servizos, creo que pasa das 50 veces que eu lle he preguntado en comisión por a tramitación deste contrato, do que non hemos tido nestos 3 anos ningunha soa información. Vostede, señora Sanjurjo, pleno tras pleno fai un discurso moi belixerante, eu teño que felicitarlla porque supoño que cumple o obxectivo que vostede busca, pero moitas veces alonxado da realidade. Porque non é certo que vostedes acortaran significativamente as listas dese contrato, máis alá de algúns contratos puntuales como todos os gobernos anteriores tamén fixeron, señora Sanjurjo. E máis, hai 2 plenos, vostede enumeraba unha longa lista de contratos que vostedes regularizaron, pero en realidade eran os contratos que vostedes licitaron, é dicir, hai contratos que vostede nombrou que nin sequera estaban sen contrato. O sabe ben o señor Tomé, que o que verdadeiramente coñece a área e que de verdade penso que vostedes lle deberían escoitar un pouco máis. Posiblemente vostede me dirá que destes contratos que todavía non se traballou para cortar a súa licitación, van facelo todo no ano que queda, pero máis grave, señora Sanjurjo e señores do goberno, que eu me querría creer esa vontade deste goberno para resolver estes asuntos que non só supoñen unha irregularidade, senón que máis o máis grave afectan o día a día a servizos do cotiá e que afectan a todos os cidadáns. Pero non poido creeles, porque veñen vostedes no último mes de reventar, fragmentar e destrozar a área de servicios e obras, que non lle queda ningún só técnico a día de hoxe. Poucos contratos poderánse tramitar, poucos asuntos poderánse resolver, cárganse vostedes a área do Concello ata no espacio que ocupaba nesta casa, a área que atende e que presta servizo día a día a moitos cidadáns do noso Concello. Por iso, señor alcalde, ao fío desta factura, dentro do Grupo Socialista, vemos a plantexar a nosa preocupación ao pleno con toda a educación, porque non é necesario ofender a ninguén, pero con toda a nosa indignación. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Turno de réplica, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois con todo o respeto, o novo, non tiña pensado intervir neste asunto, pero bueno, o novo reglamento orgánico nos o aprobamos porque os ferrolanos nos deron unha maioría absoluta. Vostedes querían a maioría, pero os ferrolanos pois non ya deron. Entonces, se ya tiveran dada, sin duda, terían aprobado tamén este reglamento que non puideron aprobar. Moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos a votar. Señora Lamas. Nada. Señora Sanjurjo, que se aproba un regulamento non impide que vostedes dean contestación ás preguntas que se lle fan en comisión neste caso. Eu o que veño a comentar é que nós non temos acceso a esa información e de maneira reiterada nos últimos 3 anos hemos preguntado por estes contratos na súa concellería. Nós non temos por que ter nada en contra dun regulamento. O que temos en contra, de feito se votou a favor. O que estamos en contra é que vostedes, de maneira reiterada,
nos oculten a información aínda por riba, mintan sobre o estado de regularización de algúns contratos e hoxe o que vemos vir aquí. E ademais, aproveitamos estes escasos minutos tamén para denunciar a situación da área de obras e servizos que día a día ten que atender as solicitudes de milleiros de cidadáns. O alcalde que leva, bueno, pois coñece moi ben esta casa, o sabe ben o importante que é esta área, que veñen vostedes de desmantelar totalmente. Entón, por favor, queremos transmitir a nosa preocupación dunha forma leal para que solventen dunha vez esta problemática, porque poucos contratos poderán vostedes regularizar nunha área que está totalmente desmantelada. Moitísimas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Quere pechar? Bueno, pois vou pechar, pero moi brevemente, non. Señora Lamas, bueno, non sei se neste punto que non ven a conto, pero non sei se fala para que os ferrolanos pois sepan que todavía o Partido Socialista existe en Ferrol, ou para que, non? Sin dúda, as preguntas que facíamos nós os 4 anos anteriores, non nos las contestaban, aínda estamos esperando resposta da, non sei, vou decir, do 60%, por decir algo, das preguntas que facíamos nós durante 4 anos en comisión. Entonces, bueno, non sei como era o refrán, hai moito que non digo un refrán neste pleno, pero consejos tengo que para mí, consejos doy que para mí no tengo, o algo así era. Gracias, señor alcalde. Muchas gracias. Vamos a votar, si les parece a proposta. Votos a favor, en contra, abstencións. Seguinte punto, señor secretario. Bueno, a proposta queda aprobada por 12 a favor e 11 abstencións. Seguinte punto, punto 5, proposta de aprobación do Plan Económico Financeiro 2026-2027. Para a defensa da proposta, ten a palabra a conselleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bueno, pois tamén, xa como comentamos na Comisión de Contas, o Plan Económico Financeiro, ou PEF 2026-2027, foi elaborado no tempo establecido. Agora se remitirá á Secretaría Xeral de Coordinación Económica e tamén se publicará no BOP a efectos puramente informativos. Non é necesario adoptar ningún tipo de medidas correctoras concretas, posto que como conclusión consta que se trata dun incumplimiento formal e non estrutural da regra de gasto e estabilidade. Aconteceu que durante o exercicio 2025 realizáronse determinados gastos que foron financiados con remanente de tesourería para gastos xerais do exercicio anterior. Ese remanente que o señor Fernández Beceiro nos bota en cara, debe pensar que o gastábamos pois en bagatelas, non? Pois resulta que se dedicou a financiar gastos do orzamento. Foi debido a isto, e como non, tamén debido a unha maior inversión feita no 2025, ademais de destinar parte do superávit, como manda a lei, a amortizar parte dos préstamos bancarios, 4,7 millóns exactamente, que era o importe do superávit orzamentario do 2024. Importe co que reducimos deuda bancaria. Nos critican cando pedimos un préstamo e nos critican tamén cando os amortizamos. Así pois, tras os axustes contables pertinentes, o resultado orzamentario axustado é positivo en 8.309.593,34 euros, o que pon de manifiesto claramente e con contundencia, bueno, eu a 8 millóns de euros lle chamo contundencia, que os ingresos obtidos no ano 2025 foron suficientes para asumir as obrigas recoñecidas. Compre recordar, como levábamos dicindo cada trimestre, cando damos conta da execución orzamentaria, que no 2024 todavía o grado de execución do capítulo 6 non reflexaba os gastos por todas as obras e por todos os proxectos que todavía non estaban en fases avanzadas, polo que houbo que partir, posto que houbo que partir de cero. E xa avanzábamos tamén
que no ano 2025 e no 2026 a execución orzamentaria sería moi alta, posto que se terían que pagar as facturas grandes e numerosas de todas as inversións e de todos os proxectos iniciados no 23, no 24 e no 25. Se cumple, pois, o que levábamos anunciando que pasaría, cando se fan obras chega o momento de pagar as facturas, e iso é, en poucas palabras, o resumen. Hai unha peculiaridade que compre resaltar, que é que os grandes proxectos contan coa axuda da Xunta de Galicia, que está apoiando a transformación de Ferrol, tamén gracias ao noso alcalde, que presenta inversións ambiciosas e proxectos serios, ben fundamentados e orzamentados correctamente, e consigue máis de 1 millón de euros de outras administracións por cada euro que poñemos os ferroláns. Claro, pero estes cartos, tanto da Xunta de Galicia como os que veñen dos fondos europeos, que tamén conseguimos, aínda non están na caixa. Entrarán, claro que entrarán, pero aínda non entraron. E son moitos millóns, porque, como vostedes saben, pois cando entran, estes fondos entrarán cando se finalicen as obras. E as obras, pois aínda non finalizaron. Xa estamos traballando no orzamento do 2027, que será o quinto orzamento deste mandato, posto que tamén tivemos que facer o do 2023, que non estaba feito cando chegamos. Seguimos a nosa folla de ruta a toda máquina, temos todas as máquinas funcionando e seguimos o proxecto de transformación da cidade, co que nos comprometimos cos veciños e as veciñas de Ferrol. Seguindo a Axenda Urbana Ferrol 2030, que tamén fixemos nós, e cada vez máis cerca de construir o novo Ferrol, o Ferrol do futuro, que é polo que estivemos traballando tanto estes casi 3 anos que levamos no goberno. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Ben, este plan económico financiero por o cumprimento da regla de gasto nos o analizamos dende esa perspectiva, máis alá das publireportaxes do Ferrol do futuro, etc. Non imos discutir dende logo os coñecementos técnicos da intervención municipal cando di que non é un problema estrutural, que non fai falta adoptar ninguna medida concreta, pero sí que imos analizar algún dato que demostra que todos eses 4 orzamentos camiño de 5 non valeron para moito ou máis ben non valeron para nada. En primeiro lugar, se nos detemos as modificacións de crédito do anualidade anterior, 74 millóns, non é unha cifra nada desdeñable, é dicir, temos un orzamento de 90 e pico millóns, pero movemos como un xogo de trileros os cubiletes e 74 millóns cambian de sitio. Creo que é algo significativo. Logo recordo tamén nos últimos 8 anos como cada vez que se facía unha operación de tesorería, se non digo un crédito, unha operación de tesorería, o día seguinte había a rolda de prensa do responsable económico, no noso mandato o noso amigo Alejandro Lantri, no actual amigo común, no actual mandato a señora Sanjurjo, no mandato do señor Mato a señora Sanjurjo, e todos escandalizándose porque estábamos endebedando o Concello, íamos a arruinar os ferroláns, e o que temos aquí é unha débeda viva de 43 millóns de euros, nin máis nin menos. Non imos ser nós os que aposten pola contracción do crédito, senón máis ben o contrario, queremos que hai que expandilo, pero bueno, todo isto vai para gloria e honor do señor alcalde cos seus proxectos de abrir Ferrolomar e a Cidade do Deporte, mentres ese Ferrol do presente que temos no día a día, pues podemos ver as redes sociais o que comentan os cidadáns e as cidadás de como está a día de hoxe Ferrol, e se realmente ese Ferrol do futuro está únicamente nos papéis ou existe en realidade. E por outra banda, e por último, creo que é significativo o que dixo do ese superincremento dos gastos das facturas por obras. O capítulo 6, que é o de investimento, é onde se pagan esas facturas, no ano 2023, é dicir, no último ano do mandato do señor Mato, acadou un 32% de execución. Non é unha cifra alta, pero se poñemos en relación co anos seguintes, 2024 e 2025, temos un 8% e un 17%. É dicir, que de todos eses millóns que temos aquí a disposición, non gastamos nin un de cada 10, nin 2 de cada 10, en as anualidades anteriores, 24 e 25.
Por lo tanto, bueno, creemos que está moi ben vender as bondades da política de inversión do actual goberno, pero non se axustan á realidade porque os datos non minten, están aquí, se poden retorcer, pero non se pode escapar deles. Nada máis, gracias. Suárez, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu creo que este punto é un punto interesante, fundamentalmente por unha idea, que é que descubre a chave de bóveda da política económica do Partido Popular. Con este documento queda claro que a política de austeridade é o guía das decisións que se toman por parte do goberno do Partido Popular. Queda claro que a contracción do gasto público é unha das motivacións que se incorporan nos orzamentos municipais que cada ano, supostamente, aproba o goberno do Partido Popular. Porque de aquí o que se extrae unha conclusión, e é que non é necesario desenvolver un plan económico-financiero porque o plan económico-financiero son os propios orzamentos municipais. Con cada orzamento municipal que vostedes non executan, están desenvolvendo un plan económico-financiero que ten consecuencias para a cidade. E iso é evidente cando, facendo mención aos graos de execución que aparecen en este documento, se constata que no ano 2024 a execución do orzamento municipal foi dun 55% e no 2025 dun 54%. Que necesidade hai de desenvolver un plan económico financiero se vostedes, cos baixos niveis de execución dos orzamentos, xa están desenvolvendo ese plan económico financiero? É a súa a orixe de todas as decisións que vostedes toman. Non executar eses orzamentos que fundamentalmente anuncian cunha vontade propagandística, pero que na práctica non teñen unha constatación real. Se di literalmente: o grado de execución do orzamento do exercicio 2024 foi anormalmente baixo respecto do capítulo 6. Respecto do capítulo 6, a evidencia de que a súa política económica en sí mesma é perxudicial para todos e para todas nós, e que ao mesmo tempo ten distorsións coas directrices que a nivel estatal vostedes impuxeron cando tiveron ocasión de facelo. Remato, señor Rei. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, hoxe traen a este pleno o plan de control económico financiero e convén dicilo claro, este plan non é unha opción política, este plan non é unha mellora da xestión. Este plan existe porque vostedes fallaron. Fallaron no básico, gobernar. Porque gobernar non é aprobar orzamentos, gobernar é executalos. E vostedes non o están facendo. A realidade é moi clara. Ferrol ten máis cartos que nunca, máis orzamento que nunca e máis recursos que nunca. E, sin embargo, ten menos resultados que nunca. Ese é o balance real da súa xestión. Porque vostedes fan orzamentos moi grandes, moi chamativos, moi vistosos, pero despois non os executan. Fan orzamentos para o titular, non para a cidade. E iso ten consecuencias. Porque cando un goberno non executa, a cidade párase. Páranse as obras, páranse os investimentos, páranse as oportunidades. E iso é exactamente o que está pasando en Ferrol. Os datos non son unha opinión, son un diagnóstico. O 80% dos investimentos sen executar o ano pasado. Repito, máis do 80%. Significa que de cada 100 euros vostedes que prometeron só foron capaces de facer 17. E isto non é un desaxuste, isto é un desastre, un fracaso. E non é un feito puntual, é un patrón. No 2024 ainda foi peor. Antes se decía vostede que a previsión para 2025 era ter unha execución alta. Pois revise a liquidación, señora Sanjurjo, a ver que di a liquidación, porque equivocouse na previsión, É unha cidade cos cartos parados, é unha cidade parada. E agora, como consecuencia de todo isto, hai que facer un plan de control económico e financiero. E a pregunta é moi sinxela: por que hai que facer este plan? Porque
que vostedes non saben facer orzamentos executivos. Así de claro. Non saben axustar o gasto á realidade, non saben planificar os tempos, non saben executar o que aproban, e cando un goberno non sabe facer isto, hai que controlalo. Por iso, e o máis grave de todo, non hai que controlar a cidade, hai que controlar o goberno, que non é un problema económico, é un problema de xestión. Vostedes tiñan todo, teñen todo. Maioría absoluta, máis recursos que nunca, máis medios que nunca, e aínda así conseguiron os peores datos de execución dos últimos anos. Non sei se isto é a súa lucidez contable que decía antes. Isto non é casualidade, isto é incapacidade. E hai unha proba moi clara. Antes, con menos medios, executábase máis. Agora, con todo a favor, execútase menos. Por tanto, o problema non é da administración. O problema son vostedes. A súa forma de gobernar. A súa falta de planificación, a súa falta de traballo e tamén a súa falta de liderazgo. Porque esta situación non se entende sen un goberno sen rumbo e sen un alcalde ausente. E iso nótase. Nótase nos datos, nótase na execución e nótase na rúa. Porque a cidade non vive de anuncios, a cidade vive de feitos. E hoxe Ferrol ten moitos anuncios, pero moi poucos feitos. Por iso hoxe non estamos ante un plan técnico. Estamos ante a proba do seu fracaso. Este plan non corrixe a economía, corrixe a súa incapacidade para gobernar. E a conclusión é moi sinxela. Se vostedes souberan facer orzamentos executivos, hoxe non habería plan de control financiero. Porque, como non saben, agora hai que controlarlos a vostedes. Porque Ferrol non precisa máis titulares, precisa un goberno que traballe. E hoxe os datos din algo moi claro. Vostedes non o están facendo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de réplica, señora concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bueno, eu non sei se me escoitan algo do que digo, ou non sei, ou se non me entenden o que explicamos, non? Ou vai ser o mellor é que traen os escritiños pois feitos de casa e os len sen escoitar o que eu dixen antes. O aforro neto é positivo, xa dixen antes que amortizamos débeda en 4,7 millóns de euros, nos critican. Xa o dixen antes, nos critican se pedimos un préstamo e nos critican se amortizamos o préstamo. Nos critican se gastamos e nos critican se non gastamos. Entonces, bueno, polo tanto, eu de verdad que non entendo cal é o problema que ten o Partido Socialista con isto. Explíquenmelo, señor Fernández Beceiro, porque o que parece que non queren que Ferrol avance, e por eso pois veñen aquí pois a facer un pouco o paripé, non? Levamos 3 anos, casi 3 anos, pedíndolles a súa colaboración, pedíndolles que remen con nosotros, que Ferrol nos necesita a todos e a todas, e aquí non sobra ninguén. Pero vostedes sempre están buscándolle os 3 pés ao gato e buscando 1000 disculpas para non votar a favor de nada. Miren, se xogamos a política desta maneira, isto non avanza. E vou ser máis clara. Aquí o que falta é o compromiso do Partido Socialista con Ferrol. Miren, se saímos a desmentir todas as barbaridades que din nas súas roldas de prensa, que é o único que se dedican a facer, pois é que non poderíamos traballar. Solo poderíamos estar respondendo ás mentiras que contan nas súas roldas de prensa. Vostedes non queren que Ferrol avance. E esa é a única realidade. Non votaron a favor de ningún dos presupuestos que fixemos. E fixemos 4. O que quere decir que non votaron a favor de ningún proxecto e non votaron a favor de ningunha inversión. Nin siquiera, por non votar, nin siquiera votaron a favor para salvar a empresa Emafesa, que non vou a repetir como a encontramos. Polo tanto, a senda de execución é positiva e ese é o dato. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Rivas, para intervir. Ten a palabra. Grazas, señor Rei. Mire, nada máis, únicamente unha
conclusión, un apunte, e que basicamente ten que ver co feito das decisións que vostedes levan tomando desde que chegaron ao mandato desta cidade, e que a contradicción da política económica que vostedes desenvolven, a contradicción de unha política económica sustentada na austeridade económica, consiste en que canto menos se gasta, menos se pode gastar. E isto que ten provocado que vostedes teñan que traer hoxe este punto na orde do día, este plan económico financiero. E o feito de que vostedes incumpriran a regla de gasto por causa de que planificarán uns orzamentos municipais para o ano 2025 ou ano 2024 que incrementaran o seu gasto de maneira exponencial facendo investimentos na cidade ou mellorando os seus servizos, podería ser aceptable. Pero que vostedes incumpliron a regla de gasto porque non executaron os orzamentos que tiñan vostedes aprobados. É dicir, a súa propia política económica está socavando as posibilidades que ten o Concello de Ferrol de desenvolver servizos e desenvolver investimentos na cidade. E a constatación de que isto é así e que a conclusión, como decía na miña primeira intervención, deste plan económico financiero é que Ferrol non necesita un plan económico financiero a pesar de incumplir a regla de gasto, porque o propio orzamento municipal é un plan económico financiero de recostes e de axuste de servizos e investimentos na cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, resulta que ahora a culpa é nosa, porque a señora Sanjurjo, na súa última intervención, vos botounos a culpa. Mire se a culpa é nosa, que hoxe mesmo votamos a favor de 2 puntos que traen aquí. Non tiñamos por que facelo, porque os puntos os iban a aprobar igual, pero votamos a favor por coherencia política. O problema que vostedes fan orzamentos para a prensa, para facer anuncios, para decir que van a gastar moitos cartos, e despois a realidade é outra. Por iso hai un plan económico e financiero, porque non se axusta a realidade, porque non cumplen a regla de gasto, porque vendaron o Concello, eso non se invertiu en nada. Por iso hai un plan económico financiero. Que non votamos as inversións, dixo vostede, pero se non nos diron opción a votar as inversións. Non as trouxeron a comisión, non as traen aos plenos, onde as votamos? Non sei onde as vamos a votar. Vostedes sabes onde o votaron de momento? Na papelera, co 4% de execución o ano 2024, non me acordo, creo que o 16 no a 2025. Aí é de onde están as inversións. E logo de Mafesa, mire, fai un momento vostede argumentou que non votaba as contas de Mafesa porque neste lado sumábamos 13. Un gran argumento. Un gran argumento, porque resulta que cando chegan ao goberno aproban as mismas contas sin mover unha coma. E por qué? Porque ahora son 13 dese lado. Gran coherencia política, sí señor. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo, turno breve. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Pois concluímos. O resultado orzamentario axustado é positivo en máis de 8 millóns de euros. O que pon de manifiesto claramente, como dixemos antes, e con contundencia, que os ingresos obtidos no ano 2025 foron máis que suficientes para asumir as obrigas recoñecidas. E sí, claro, estamos invertindo. E sí, claro, estamos gastando e estamos conseguindo fondos da Xunta de Galicia e de Europa. Se seguíramos o seu ritmo, xa estaríamos no precipicio a cuxo borde nos deixaron vostedes. Nos critican por unha cousa e nos critican xustamente pola contraria. Nos criticaban por non gastar e agora nos critican porque gastamos. Lles repito, se xogamos a política desta maneira, isto non avanza. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Votamos. Votos a favor. En contra. Bueno, a ver, empate. Ten que reiterarse a votación. Votos a favor.
En contra. Ben, neste caso decido voto de calidade, así que a proposta queda aprobada por 12 votos a favor e 12 en contra. Seguinte punto, señor secretario. Punto 6. Proposta de aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito e, de ser o caso, levantamento da suspensión derivada do reparo da intervención. Conselleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Este punto tamén xa foi a Comisión de Contas e xa tamén o grupo de goberno anticipou o seu voto favorable. Trátase do pago dos servicios extraordinarios realizados fora da xornada habitual polos funcionarios deste Concello, correspondentes aos meses de setembro a decembro do 2025 e que ascende a un total de 169.036,23 euros. Este importe figura pendente de pago por terse esgotado o crédito consignado na partida correspondente no orzamento do 2025. Pois, de maneira análoga ás facturas que tratamos antes no punto 4, pois a obriga procede de exercicios anteriores, neste caso concreto do ano pasado, o exercicio 25, polo que tamén corresponde ao Pleno pois recoñecer este recoñecemento, perdón por la, esta xudicial de créditos, o non existir partida orzamentaria por terse esgotado esta. Xa o fixemos así o ano pasado e volvemos a cumplir cos tempos este ano, para que os funcionarios poidan incluir estes importes nas súas declaración de renta e evitarlles, como sucedía sempre, pois que teñan que facer unha declaración complementaria e facer, pois como sempre pasaba hasta agora, pois o traballo doble de dúas declaracións, non? Polo tanto, procede ditaminar os acordos primeiro, segundo e terceiro, que son resolver a discrepancia e levantar o reparo e máis aprobar o recoñecemento extrajudicial de crédito e, en conseguinte, aprobar as citadas cuantías retributivas para poder proceder ao seu pago. Os datos son importantes, o decimos sempre, en este punto pois tamén o son, non? Porque os datos nos aclaran de onde vimos e nos di se hai evolución ou non. E cos datos pois podemos saber quen conta os contos e quen enseña as contas. Porque os cartos son dos veciños e das veciñas, non podemos olvidar nunca isto. E por iso é tan importante ser claros coas contas e moi cuidadosos cos cartos. Por iso traemos aquí unhas gráficas moi clariñas e moi fáciles, donde se ve no goberno do señor Mato o último ano, xa non fun para atrás, o ano 2022 xa puxen en roxo vermello corporativo, o ano 2022 co goberno do señor Mato e en azul, no ano 23 foi compartido, non? Mitad señor Mato, mitad o presente alcalde, e vese claramente que o importe das horas extraordinarias no Concello de Ferrol descendeu. Para máis, por dar un dato solo e non aburrir aos veciños, pois hai un 30% de baixada nos servicios extraordinarios en 2025 con respecto ao ano 2022. 759.000 euros frente a 1.061.000 euros no ano 2022. Vostede, señor Fernández Ceiro e señor Mato tamén, pois trouxeron no último pleno unha foto do noso alcalde na que estaba traballando, poñendo un cono como símbolo, efectivamente, de que comenzaba unha das moitas obras que temos en marcha en Ferrol. Elles fixo moita gracia, xa lles fixeron gracia hoxe cando falábamos das contas, teñen un sentido de humor un pouco particular. A vostedes, polo visto, lles fai gracia que neste goberno traballemos sin descanso e que estemos facendo obras e estemos cuadrando as contas. Pois, que queren que lles diga? Non é máis que outra mostra da deriva do Partido Socialista en Ferrol. Nós non nos burlamos de ninguén, e moito menos de quen traballa, porque sabemos en propia piel o traballo que costa sacar as cousas adiante. Moitas gracias.
Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, o tema da foto creo que non é afortunado volver a sacar ese debate porque creo que, bueno, deixa cada quen no seu lugar. Bueno, non era unha obra, que era tapar un furado con aglomerado, pero bueno, se eso é obra, bueno, vou usar este tema aparte porque, como digo, creo que non convén reabrir ese debate a ninguén. Únicamente dicir que isto é unha barbaridade. Se vexa como se vexa, se traia a gráfica que se traia, neste concello hai un problema estrutural coas horas extraordinarias. É dicir, estamos falando de 600.000 euros anuais, estamos falando, por poñer un exemplo, xa sei que sou pesado con ese tema, pero o guindastre cun só operario, ou dous, igual, en decembro, non estou seguro se tiña un ou dous, 3.500 euros de horas extraordinarias. Iso, en calquera empresa, sería motivo de despedimento do xefe de recursos humanos, que neste caso sería a concelleira, porque isto, se os sumamos os 3.000 e pico euros das servizos privados durante un mes por unha empresa de Narón, que non vou dicir o nome, porque non é necesario, pois tiñamos xa contratadas bastantes persoas. E coa modificación da RPT, onde únicamente deixan a 3 persoas para desenvolver este servizo público, pois estamos camiño claro da privatización. En segundo lugar, hai unha información que se omite. Aquí non só é que falte crédito, é que se omitiron todos os trámites esenciais ou incumprirse unha instrucción ditada polo propio goberno para desempeñar as horas extras que se necesitan. É dicir, non se cumpriu a propia normativa que vostedes mesmos aproban para desenvolver as horas extraordinarias. Este problema estrutural evidentemente non é novo, non é que haxa que retrotraerse a 2022, é que isto ven dende polo menos o ano 2000. Eu quero recordar, se quere sacamos máis columniñas de color azul do ano 11, 12, 13, podemos sacalas, a ver como a onde apuntan. Teníamos aí uns bons edificios de boa altura, seguro. Creo que isto é un problema evidentemente que afecta, eso sí que afecta a xestión de todos os procedementos de que se fan no Concello por falta estrutural de persoal en todos os negociados, e que eso repercute evidentemente na xestión de expedientes que benefician a ciudadanía. Por lo tanto, creo que máis alá de, outra vez, campaña electoral, hai que analizar que solucións se poden poñer a este problema e non dar a información sesgada únicamente dicindo que falta crédito, senón que hai un problema maior e máis grave que a falta de crédito que sinala a intervención municipal. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, únicamente 3 cousas. A primeira, 3 meses e 170.000 euros en horas extras. E isto despois de agotar o crédito que tiñan vostedes previstos para esa anualidade destinado a este fin, é dicir, incumprindo as súas supostas previsións tan axustadas á realidade que non só non executan o orzamento municipal, sino que aquelas previsións nas que sí agotan o orzamento municipal están erradas. Unha gran planificación e política económica por parte do goberno do Partido Popular. A segunda cuestión, mire, isto non é para que os funcionarios e as funcionarias non teñan que ou eviten ter que facer unha declaración complementaria. Non, isto porque a xente hai que pagar o traballo que fai. Claro, cal era a alternativa? Non pagalo? Pois mire, pues creo que era unha mala alternativa. Si a vostedes se pasou pola cabeza, creo que era unha mala alternativa. Ademais, creo que sabemos cales son as consecuencias todos e todas dese tipo de decisións. E a terceira, a máis evidente e a máis grave, e eu creo que os datos, como di a señora Sanjurjo, nos aclaran cal é o problema do Concello de Ferrol, que sigue tendo que recorrer a horas extras para prestar servizos básicos e necesarios á veciñanza por importes exorbitados. Entre tanto, vostedes decidiron, desde que chegaron ao goberno desta cidade e desde que iniciaron o mandato, incrementar o plantel de persoal directivo e seguir abonando horas extras co déficit estructural que ten esta administración local para prestar servizos básicos e que hoxe volvemos a constatar en este punto de orde do día. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, dado que en todos os puntos
nos que interven a señora Sanjurjo, bueno, fai referencia a que ten que facer ou non ten que facer o Partido Socialista. Bueno, pois eu vou a ser moi sincero neste punto. A mí, señora Sanjurjo, vostede non me fai ningunha gracia. Mire que teño sentido do humor, pero aquí, neste pleno, non me fai ningunha gracia, porque está falando vostede de cousas que son obrigas que nós temos que presentar diante dos cidadáns desta cidade. E, polo tanto, aquí, neste pleno, eu sempre veño tratando de facer un discurso máis serio posible. E aquí xa teño escoitado de todo, señor alcalde. No pasado pleno, a nómina xa vai a vir sin ningún reparo de ningún tipo. Bueno, pois xa ve, o que lle decía, no primeiro trimestre, 170.000 euros en concepto de horas extras. Vostedes, yo lembro, para que os saiban, vostedes dixeron que se iban a acabar as horas extras, como fan con todo. Os 3 meses en outorgar as licencias, etcétera, etcétera, etcétera. Propaganda, señora Sanjurjo. Eu creo que incluso eses acordos que teñen con algunha que outra empresa haberá que revisalos tranquilamente. Eu quero saber exactamente o que sucedeu, porque senón, ao final, ímonos levar un pouco todos as mãos á cabeza despois de non ter prácticamente ninguna información a este respecto ni a ningún outro. E bueno, o que é un chiste, era o que decía aí un momento, eu xa lle digo que non me fai ninguna gracia, pero bueno, decirnos a nós que non aprobamos ningún orzamento do que presenta o Partido Popular, home, mire, eu creo, señor alcalde, que isto sí que é un chiste, É un chiste. En democracia, aquí neste concello que eu saiba, habería que mirar nos tempos de Quintanilla, non sei se o Partido Popular aprobou algún orzamento do Partido Socialista, non o sei. Pero en todo caso, eu que sí que quero dicir é que vostedes teñen maioría absoluta. Eu lle estendín a man, señor alcalde, para facer unha nova RPT, para, como dixeron os meus compañeros aquí nas bancadas, para poder resolver un problema que é estrutural, señor alcalde, pero que nós defendemos o servicio público. E para que podamos defender ese servicio público ten que haber funcionarios públicos. Esta administración ten que estar ben, digamos, dotada de medios. E somos totalmente conscientes de que é así. Por que se cree que votamos no primeiro punto favorablemente, señor alcalde? Porque non somos responsables. Por que se cree que eu lle digo aquí, como lle dixen co regulamento, que vamos a votar favorablemente a unha RPT si esa RPT negociada? Porque eu son consciente de que máis pronto que tarde nos vai a tocar a volver a gobernar. E non quero volver a ter os mesmos problemas que tivemos no pasado. E a vostedes eso non lles importa nada. Non lles importa nada. A verdadeira cara do Partido Popular é esa que vostedes amosan sistemáticamente. Neste pleno, no anterior máis. Que son quen de votar as contas de Mafesa sistemáticamente en contra. Nos pasados anos, e lles dá igual. 4 que 40. Entón agora non digan que non hai problemas coa nómina, que vai a ser a primeira nómina do mundo que vai a vir sin reparo, porque miren, levan 170.000 euros no primeiro trimestre de horas extras, vale? Ese traballo en materia de personal non está ben feito. Presenten vostedes barriñas de cor vermello, azul ou como queiran, pero a min non me acolan. Vostedes o que tiñan que facer era sentarse co resto de grupos, traballar nun RPT que dera resposta ás necesidades que ten este concello e hoxe viríamos aquí todos contentísimos de poder contribuir á mellora dos servizos desta cidade. Xa yo dixen en alguna ocasión neste pleno, máis vale caer en gracia que ser gracioso. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora concelleira de Facenda. Moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bueno, señor Suárez, eu lle teño que contestar. Entendo que non quera saber falar vostede de fotos, pero bueno, eu me quedo coa foto do meu alcalde nunha obra e non con outras fotos. Señor Mato, temos unha cousa en común. Eu non lle fago ningunha gracia a vostede e vostede non me fai ningunha gracia a min. Non creo que este sexa o objeto de debate neste foro ni en este pleno, pero dada a súa insistencia, pois eu lle respondo. O que non me fai gracia, dende logo, non son os seus chistes, senón porque non me fai nin pizca de gracia que estivera vostede sentado nese sillón 4 anos e nos deixara a cidade como non la deixou.
De todas maneiras, porque claro, se escoitan cousas, outro tema, obxeto de outro debate que poderíamos desarrollar largo e tendido é por que en 8 anos non se moveu aquí un dedo, nin se fixo absolutamente nada para resolver a situación crítica e contraria á lei do abuso das horas extras por parte dos gobernos anteriores, agravando e agravando e agravando, e engordando a bola. Tras repetidas e reiteradas advertencias serias por parte dos organismos de control legais dos que vostedes non fixeron nin caso. Este goberno sí está poñendo remedio. Acabo de enseñar a gráfica. 300.000 euros menos de horas extras se pagaron no 2025 con respecto ao 2022. Un 30%. Se eso non é poñer os medios, se eso non é tomar medidas, pois explíqueme vostede o que é, aínda que eu non lle faga gracia. Outra cousa é falar por falar, como fan os anteriores alcaldes desta cidade, que nin están, nin se lles esperaba a hora de xestionar absolutamente nada. Nin facían presupuestos, nin xestionaron, nin dotaron de persoal, nin, o que é peor, escoitaban aos veciños e as veciñas. En fin, vostedes abusaban das horas extras, non tiñan funcionarios para atender aos veciños e, encima, as pagaban con 2 anos de retraso. E, o peor de todo, nin siquiera escoitaban aos traballadores. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. No. Señor Mato. Gracias, señor alcalde. Mire, eu creo que alén de que podamos discutir máis ou menos do punto este que ven aquí, simplemente lle vou a dar un dato, señora Sanjurjo. Neses 300.000 euros está computado eses 3.500 euros que pagábamos cada 15 días todos os ferroláns polo servizo de guindastre. A que eso non o computou, señora Sanjurjo? Vostede, efectivamente, probablemente reducir as horas extras, pero ten que dicirlle a cidadanía que este goberno agora mismo está a pagar 3.500 euros cada 15 días polo guindastre, polo servicio de guindastre. Permítame decirlle tamén bastante deficitario, por outro lado, que pode vostede preguntarlle a cidadanía tamén. Por lo tanto, mire, xa yo dixen, hai dúas maneiras de facer política. Hai dúas maneiras de facer política. Un pode facer o que lle pete cando está en oposición e despois, cando goberna, facer todo o contrario. Ou un pode ser coherente e defender sempre o millor dende o seu punto de vista e a súa perspectiva ideolóxica para poder defender a cidadanía. E, polo tanto, eu considero a un bo xestor aquel que emprega os recursos do mellor xito posible. Pero diga a xente, comente a xente, a cidadanía que a puxo vostede aí, por que este concello cada 15 días está pagando 3.500 euros polo servicio de guindastre? Porque creo que eso ningún xestor que se prece diría que é unha boa xestión, señora Sanjurjo. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Breve turno de peche, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde. Sí, breve turno de peche, xa finalizo a miña intervención en este pleno. Nos queren dar leccións os que levaron costa abaixo a cidade e que están tan desesperados vendo como outros xestionan e fan o que eles non fixeron, simplemente, que utilizan de maneira desesperada calquer motivo para dar os seus mítins partidistas, pois como acabamos de ver hoxe mesmo. Aínda non estamos en campaña electoral, señor Mato, alo menos nós, e temos todavía un duro ano de moito traballo por diante, así que deixen de facer consignas políticas e póñanse a traballar, que xa vai sendo hora. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Quedou clarísimo o punto que vamos a votar a continuación por parte de todos. Votos a favor, en contra, abstencións. Aprova por 12 votos a favor, 12 abstencións, sí. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Eu creo que non haberá intervención no segundo punto, non?
Quere xa aprobalo, si. Moi ben. É dar conta, non? É dar conta. Punto 8, dar conta da resolución de aprobación da memoria xustificativa das subvencións nominativas concedidas no ano 2025, da subvención 7.2, Museo de Historia Natural, e 7.3 de colaboración para o proxecto de recuperación de monte e xa medio ambiente, Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026. Xa está dado conta a todos os membros da corporación. Pasamos ao seguinte. Punto 9, dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata 24 de abril de 2026. Aquí, por desgracia, sí que temos que dar conta, señora concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde. Efectivamente, aquí sí que venimos dando conta todos os meses, desgraciadamente, das víctimas da violencia de xénero. Neste mes de abril temos que recordar a Maia, de 44 anos, que foi asesinada pola súa parella en Basauri. Tamén recordamos a Tulia, de 64 anos, asesinada por o seu marido en Córdoba. E tamén a Melisa, de 43 anos, que foi asesinada por o seu exmarido en Santoña. Amosamos todo o noso absoluta condena e repulsa a estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio e solidaridade á súa familia. Moitas grazas. Dada conta, pois, pasamos, creo que ao apartado de mocións, non? E hai unha solicitud de palabra por parte de don Fernando Ocampo. Antes do punto 12. Ten vostede a palabra. Boas tardes, señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros, señoras e señores. É para min unha honra representar o Concello en pleno da miña cidade, Memoria Histórica Democrática. A Asociación Memorialista, domiciliada en Ferrol, é dedicada desde hai 25 anos, dentro das súas posibilidades, que non son moitas, a investigar, preservar, divulgar e honrar a memoria democrática. A memoria das vítimas daquel negro e tráxico período que foron os 40 anos de dictadura, con esa máxima expresión das 904 vítimas mortais inscritas no Memorial de Canido, que recentemente todas e todos vostedes e nós, con moita xente, colaboramos a facer realidade. E a memoria dos milleiros de persoas, cifra imposible de determinar, que sofriron entón todo tipo de represións. Como ben saberán, estamos dando reparación, aínda que sexa simbólicamente ao amparo da Lei da Memoria, acompañando as familiares nas anulacións judiciais de condenas e no recoñecemento como tales vítimas da ditadura. Tamén na localización dos lugares da memoria, eses 23 espazos deste Concello que moi pronto conformarán o Ferrol Cidade da Memoria, cuxa tramitación iniciamos con outras asociacións e co aval de historiadores, investigadoras, universidades e altas institucións galegas. Cousas que servirán para pechar feridas e para fomentar pedagóxicamente os valores de recoñecemento, restauración e non repetición. Hoxe traenos aquí algo axeno a estas tragedias e que deberá ser satisfactorio para todas e todos. A solicitude, señor alcalde, que formulamos o pasado día 23 desde a nosa asociación e que hoxe presentan como moción os grupos do PSDG, PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ferrol en Común, de que a nosa Casa de Correos sexa considerada como un ben de interese cultural. Creada nunha época determinada da nosa historia, a Segunda República, que igual que se esforzou por mellorar a educación e a cultura abrindo miles de escolas, tratou de mellorar a comunicación, a postal e a telegráfica, como elemento de entendimento e contacto entre as xentes. Comunicación familiar, oficial, cultural, económica, mudando as dependencias insalubres e escuras
existentes por un edificio singular, moderno, útil, céntrico e artísticamente sobresaínte. Nel, como elementos representativos do momento histórico, os escudos heráldicos da súa fachada e a preciosa vidreira do patio de operacións co seu escudo central. Permítaseme decir, como apunte persoal, que baixo a luz diáfana desa vidreira teño a honra de ter traballado algún tempo hai case 6 décadas. Todos eles escudos de coroa mural, escudos republicanos que a ditadura respetou e que nós debemos poñer en valor e dotar da protección adecuada. E para rematar, como ben sinalou o xornalista e escritor Ramón Loureiro no seu artigo de 2008 titulado A vidreira de Correos reinventa a luz, o edificio de Correos é unha auténtica icona do ferrol urbano. E dicía tamén que todo o mundo sabía que na vidreira estaba o escudo da República, pero xamais o quitaron. Foi o único lugar onde pudo sobrevivir un símbolo como ese. En certo sentido foi como unha xanela aberta á liberdade. Unha xanela que non brillaba á altura dos ollos, pero sí sobre as cabezas. E por todo exposto e convencidos da utilidade da medida para Ferrol e as persoas que o habitamos, solicitamos formalmente para este edificio e os seus contidos o inicio desde esta corporación dos trámites necesarios ante a Xunta de Galicia para conquerir a declaración de ben de interese cultural. O noso agradecemento aos grupos municipais que presentan esta moción, por convidarnos a intervenir neste pleno, ao señor alcalde por permitilo, e a todas e todos pola súa atención. Moitas grazas e boas tardes. Moitas grazas. Imos a comenzar o debate da moción. Normalmente vamos de menor a maior, salvo que queiran. Sí, de acordo. Pois esperamos a orde. Moitas grazas, señor alcalde. Ten vostede a palabra. Boas tardes, compañeros de corporación, aos veciños de Ferrol que nos acompañan, os que nos ven desde as súas casas. Grazas especialmente a Fernando Campo por dirixirnos estas verbas e tamén a Manolo Fernández Pita, que como presidente da Asociación de Memoria Histórica Democrática tamén nos acompaña esta tarde. Como dixo Fernando, o pasado 23 de abril, a Asociación Cultural Memoria Histórica Democrática presentou un escrito ao señor alcalde solicitando a declaración BIC do edificio de Correos de Ferrol cunhas reivindicacións claras. A súa posta en valor e recoñecemento de que este edificio, tanto na súa vertente arquitectónica como funcional, representou e segue representando para a sociedade ferrolá e a historia da nosa cidade, garantindo a preservación e protección especial dos seus elementos históricos e artísticos. O valor patrimonial de Ferrol, cidade galega nacida no medievo e desenvolvida urbanísticamente ao amparo do racionalismo ilustrado, só ten acadado 8 declaracións de ben interese cultural, é dicir, un exiguo 1% dos máis de 700 bens inmobles protexidos por esta figura que salpican a xeografía galega. A singularidade do edificio de Correos é innegable, como tamén a xesta da súa orixe. A diferencia dos elementos franquistas, cuxa retirada foi obxeto de inventarios, os símbolos republicanos foron sistemáticamente borrados, picados ou substituídos despois da Guerra Civil. Malia todo, conservamos en Ferrol 3 escudos republicanos. Un da Primeira República, no monumento esculpido en bronce a Jorge Juan nos Xardíns de Herrera, e na Casa de Correos e Telégrafos conservamos dous escudos republicanos, un na fachada principal e outro no interior, nunha vidreira de grandes dimensións, neste caso da Segunda República. As interpretacións sobre a súa conservación son diversas, desde os que opinan que todo o mundo sabía que na vidreira estaba o escudo da República, pero xamais o quitaron, até os que pensan que en realidade non se decataron do que alí había. Igual, señor Ponte, aconteceulles o mesmo que ao censor franquista que evaluou a saga Fuga de JB,
Quen dicía que o libro era un monumento tan memorable á estupidez e á incompetencia que non merecía nin a denegación nin a aprobación, xa que a primeira non encontraría xustificación e a aprobación sería demasiado honor para tanto cretinismo e insensatez. Fora o que fose este silencio administrativo, eses escudos chegaron até nós coa singularidade engadida, como dixen ao comenzo, da particular xestación deste edificio. Faise mención por primeira vez nas actas municipais en xaneiro de 1914 da necesidade de que Ferrol conte cun edificio apropiado onde se instalen decorosamente os servizos de correo e telégrafos. E fago unha pausa para recordarlle ao señor Díaz que, por favor, non se esqueza do arquivo. En agosto de 1915, lemos que o municipio ven posuendo quieta e pacificamente hai máis de 50 anos o terreo que se acordou ceder ao Estado para a construcción de o edificio destinado a correos e telégrafos, cuxo uso anterior fora de xardíns públicos, etc. O último que ocupou foi o pabellón New England para cinematógrafo e funcións teatrales e foi demolido en decembro de 1914. O señor Lloveres, alcalde nese momento, levou a Madrid a cabo xestións en 1916 para o avance das negociacións, pero até 1926, por avatares diversos, non se volve falar de formales ofrecementos para a construción da Casa de Correos por parte de Estados. Entón, os señores concelleiros empezan a enredar de novo coa posibilidade de encontrar outro emplazamento que non sexa o de Bandito Solar de propiedade municipal. Finalmente, en abril do ano 27, desisten da búsqueda dese novo emprazamento e solicitan aos poderes públicos a inmediata construción do edificio no solar mencionado. Dicía Brais Echenique que as cartas urxentes son só urxentes para quen as envía. E o certo é que houbo que esperar até 1934, no que deu comezo finalmente a construción do edificio e que non se abriría ao público até un ano despois, xa en 1935. Como dicíamos nas reivindicacións iniciais, compre xa o recoñecemento deste edificio que forma, sen ningunha dúbida, parte da memoria histórica de Ferrol e que burlou a censura ou a ignorancia 90 anos despois do seu emprazamento definitivo na nosa cidade como Casa de Correos e Telégrafos. Mais nada por agora. Moitas gracias, señora do Pico, polo BNG. Ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Díaz. Bueno, eu en primeiro lugar agradecer a Memoria Democrática a súa presenza hoxe aquí, a iniciativa que nos teñen achegado co obxecto de presentar esta moción ao Pleno Municipal. Creo que os argumentos expostos polo representante desta asociación son suficientes para poder votar a favor e concordamos con os seus argumentos, pero gustaríame que cando menos achegar un máis que para min e para o Bloque Nacionalista Galego creo que é importante, e é a memoria, pero a memoria daqueles e daquelas que non vivimos a época da dictadura, pero que fomos acumulando co paso do tempo unha especie de recoñecemento e de memoria subxacente respecto dun feito singular e, en parte, creo que inexplicable, como foi a preservación e a conservación desa simboloxía referida á República nun edificio público como era a oficina de Correos. E creo que isto é importante para recoñecer o pasado, pero, e isto xa é unha percepción personal, creo que é máis importante para saber que o que pode acontecer no futuro, e por iso penso que esta moción é importante. Penso que é importante porque no contexto político actual o Estado vai ter que reconfigurar a súa estrutura política. Creo que todos e todas somos máis ou menos conscientes e intuimos que isto vai ter que pasar. E penso que ter cando menos de referencia a República como o elemento fundamental ou estructurante de esa reconfiguración é algo a ter en conta. Obviamente,
tendo en conta que esa república, cando menos, debería facernos sentir a todos e a todas cómodos e cómodas e recoñecer a nosa existencia como pobo nun contexto máis amplo. Pero partir da idea de que unha alternativa política ao actual réxime, que creo que ten distorsións evidentes por todas partes, e das cales a monarquía é o elemento amalgamador de esas distorsións e que é o punto central para que se poida acadar un proxecto político diferente e importante. Por iso, nos obviamente vamos a intentar que esta proposta saia adiante, pero como digo, non só por un recoñecemento do que ten acontecido no pasado, sino pola necesidade de buscar unha alternativa para o futuro, que penso que boa falta nos fai. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Por parte de Ferrol en Común, ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas, señor tenente alcalde. Bueno, primeiramente, moitísimas grazas á Memoria Histórica Democrática por unha vez máis vir a este pleno con temas moi importantes, moi relevantes, e sobre todo a Fernando, porque sempre é un placer escoitalo. Sí que é certo que, bueno, despois destas dúas intervencións, tanto da miña compañeira Monse como do meu compañeiro Iván, pouco máis teño que dicir. Monse deu os datos, Iván puxo o contexto, e dicir, eu creo que está evidentemente moi claro que a nosa cidade sí que destaca porque ten un montón de edificacións e símbolos de un elevado valor patrimonial, pero sí que é certo que este en concreto de Correos podía estar perfectamente formar parte dese rexistro de bens de interese, como son o Castelo de San Felipe, os barrios de Madalena ou Ferrol Vello, ou incluso as construcións modernistas de Rodolfo Ucha, entre outros, non? Sí que, bueno, realmente este inmoble é moito máis que unha antiga sede administrativa. Eu creo que toda persoa, pois, quedábamos en Correos, collíamos o bus en Correos, entón ten bastante identidade de cidade, que eso tamén é moi importante. Por outro lado, tamén ese valor arquitectónico tamén conserva eses elementos que, bueno, ben comentaron tanto Fernando neste caso como a miña compañera Monse, que o converten nun ben excepcional e unha testemunha directa da historia e da nosa historia desta cidade en concreto, que sobreviviron, moi ben explicado, mesmo a ditadura franquista. Non estamos, polo tanto, ante un edificio que só é bonito, representativo, fermoso. Creemos que estamos ante un espazo que conserva realmente elementos patrimoniais pois únicos e que forman parte da historia tanto política, social, tamén arquitectónica, evidentemente, por suposto, da cidade, pero tamén de Galiza. Eu creo que é importante, o noso grupo considera de que sí que hai que tomar decisións, de que un elemento, permitir que este elemento se forme parte deste rexistro, simplemente vai integrar a súa singularidade e vai asegurar a súa conservación, que realmente creo que o importante é o que temos que mirar cara a un presente, pero tamén cara a un futuro. Moitas grazas. Moitas gracias, señora. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo, señora García. Moitas grazas. Bueno, o edificio de Correos constitúe un das pezas máis significativas da arquitectura institucional do primeiro terzo do século XX na cidade, inserido ademais nun contexto urbano de alto valor como é o barrio da Magdalena, declarado ben de interese cultural en 1984 como conxunto histórico-artístico. Concebido entre 1934 e 1935 sobre un primeiro proxecto de Rodolfo Ucha e finalmente materializado baixo autoría de Otamendi e Palacios. Estamos ante unha obra plenamente inserida na tipoloxía dos edificios de correos e telégrafos do estado da época. Dende o punto de vista arquitectónico, pois, a tipoloxía é claramente recoñecible dentro dos modelos desenvolvidos por estes dos autores para edificios de correos e telégrafos. Un edificio exento, elevado sobre un semisoto, a modo de podio e organizado en dúas plantas e baixo cuberta cunha planta en A e cunha clara xerarquización funcional alrededor dun patio central cuberto.
Formalmente, o edificio combina unha linguaxe racional na súa organización espacial cunha expresión regionalista de inspiración montañesa, visible no bo pronunciado das cubertas e na presenza de torres na fachada principal e en elementos de carácter señoral como a solaina. Todo isto responde a unha vontade clara, dotar a cidade dun edificio representativo inserido nunha secuencia monumental xunto ao Teatro Jofre e á Iglesia de San Julián. Agora ben, tamén é necesario facer unha lectura realista do seu estado actual. É certo que o edificio conserva a súa volumetría, a súa imaxe exterior e elementos de gran valor como a vidriera do patio central recuperada no ano 2008. Pero tamén é certo que no seu interior a perda de elementos orixinais foi total. Nos últimos anos, ademais, foron executándose distintas intervencións parciais, actuacións nos sotos no ano 2022, o pintado das fachadas no ano 2023 e a sustitución da plataforma elevadora no ano 2025. E actualmente existe solicitude de licencia de adecuación de espacios de oficinas, licencia que xa foi requerida, xa que hai que recordar, como xa dixen, que estamos ante un nivel 1 de protección. E tampouco é de recibo o estado actual no que se encontran os traballadores agora mesmo que están traballando nun soto. Porque se realmente queremos avanzar cara a súa declaración de como ben de interese cultural, non abonda con recoñecer o seu valor histórico ou arquitectónico, sino que é imprescindible abordar o edificio dende unha visión global. A sucesión de intervencións parciais promovidas en momentos distintos e por diferentes proxectistas dificulta unha lectura unitaria do inmoble e pode comprometer a coherencia do conxunto. Un edificio destas características require xusto o contrario, un proxecto integral, riguroso e que analice o inmoble no seu conxunto, dende o punto de vista histórico, tipolóxico, constructivo e funcional, e que estableza criterios claros de intervención, conservación e, na medida do posible, recuperación dos seus valores orixinales. Só así se poderá garantir que a súa evolución futura sexa coherente coa súa relevancia patrimonial, porque protexer non é só conservar o que queda, senón intervir con criterio para mantener a identidade do conxunto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Non me quedou claro se van votar que sí ou que non. Cando apareceu ese pero aí, despois de todo o elenco de arquitectura e demais, non sei que van votar. O que está claro é que moitos dos que foron declarados BICs na cidade sufriron alteracións, sufriron modificacións e mesmo algunha salvajada. Aínda así foron declarados BIC. O que precisamente vai a impedir que sigan a sufrir deterioro é esta declaración BIC que de algún xeito blinda que esta construcción sufra máis alteracións non deseadas. Entón, bueno, se vostedes poden pronunciar un pouco máis o seu sentido do voto e non vexo ningún problema, seguramente o meu compañeiro Iván poderá precisar moito máis esas cuestións técnicas do que podo eu, porque, bueno, isto era algo cultural, efectivamente un BIC, está vostede perfectamente capacitada, como tamén estaría capacitado o meu compañeiro, o señor Ponte, para defendelo, pero vou deixar que o señor Rivas lle conteste a esa parte técnica. Se pode precisar o seu voto, estaríamos encantados. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu... a ver. Isto é un pleno municipal e aquí o que vimos é a facer política. E creo que non deberíamos confundirnos ni facernos trampas a nos mesmos e a nos mesmas. Non? Creo que todos e todas somos conscientes de que o singular, o salientable, o recoñecible e o motivo que hai detrás desta proposta ten unha vinculación directa coa componente ideolóxica dunha vidrieira que é o símbolo da República. E ese é o elemento fundamental desta proposta. Unha proposta política. Por tanto, a decisión que se tome en este pleno municipal ten que ir orientado a iso. Sería curioso que esta vidrieira fora capaz
de pasar durante anos, non sei se inadvertida, xa dixen antes que de maneira inexplicable, sin que fora desmantelada, e que a día de hoxe, en 2026, por parte dun goberno municipal do Partido Popular, se lle negue o recoñecemento de ese valor histórico. Sería moi curioso. En calquera caso, o que sí me gustaría apuntar son dúas cuestións. Primeiro, o feito de que este deteriorado ou deturpado non é máis que un argumento para apoiar a declaración de ben de interese cultural. Teríamos a necesidade de desenvolver os informes consultivos necesarios para desenvolver a proposta, teríamos o apoio da Consellería de Cultura e a anuencia do Consello da Xunta. Terceiro, se o que necesitamos é un proxecto integral, eu estou totalmente de acordo. Agora, creo que é moito máis interesante desenvolver ese proxecto integral tendo feito esa declaración de ben de interese cultural, de modo que saibamos que o que temos que protexer, que teñamos a colaboración, remato, que teñamos a colaboración da Consellería de Cultura e o apoio do presidente da Xunta a través da súa aprobación no Consello da Xunta desta declaración. Por tanto, remato, si todos e todas temos claro cal é o motivo que hai detrás desto, asumámolo e estemos, cando menos, en concordancia coa época na que vivimos e non nos retrotraíamos hai décadas atrás. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Bueno, nós creemos que é moi fácil. Se realmente todos e todas coincidimos en que é un edificio emblemático, se todas coincidimos en que ten ese valor histórico, arquitectónico, simbólico, se todas coincidimos en que forma parte da identidade de Ferrol e todas a coñecemos e, como ben dicía, sempre está no noso vocabulario, entón o lóxico sería votar a favor. Se non se vota a favor, bueno, eu creo que non se entendería, porque é unha contradición ao que vostedes estades dicindo. É moi ben explicado por parte do meu compañeiro, se fose Vic non se permitirían esas intervencións que vostede dicía. E se se declara actualmente como Vic, evidentemente terá un futuro protegido e coherente, que é un pouco o que creo que neste caso están pedindo a asociación que hoxe temos aquí. Entón, simplemente, danos igual, creo, que sexa cun proxecto integral ou como sexa, pero a protección do edificio é o primeiro. Entón, bueno, creo que quedou evidentemente claro que hai que ser un pouco coherente e se hai unha argumentación positiva, o voto ten que ser positivo. Grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señora Concellera de Urbanismo. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, después de la intervención del señor Rivas de poco más que llamarnos fachas, pues la verdad es que nuestro voto va a ser favorable. Lo que sí que nos gustaría sería añadir un punto nesta moción que sería exixir á Sociedade Estatal Correos e Telégrafos un plan integral para a súa rehabilitación e conservación. Si estáis de acordo en añadir o punto... Perfecto. Como parece que na primeira ronda non nos entendimos ben, pois... Bueno, queren pechar, verdad? Ou... Sí, en primeiro lugar, preguntarlles aos propoñentes se lles parece ben esta adenda ás votacións, sí? Vamos a recollelo textualmente, señor secretario, porque señora concelleira pode volver a dar lectura despacio para que por medios manuscritos Sí, sería exixir á Sociedade Estatal Correos e Telégrafos un plan integral para a súa rehabilitación e conservación.
Pico, pode pechar. Sí, home, eso de exixir que quizás podíamos solicitar, pedir encarecidamente, verdad, para non ser tan bruscos. Estamos declarando Vic. Sí, bueno. E que, bueno, matizar que a proposta, porque parece que é unha proposta dos grupos da oposición, a proposta foi formulada por a Asociación Memoria Histórica Democrática. Non é que nos teñamos ningún interés oculto, e como decía antes, o do chascarrillo, o do guiño que lle fixen ao señor Ponte sobre a censura, casi hubo un momento que me sube un escalofrío, e digo, mi madre, volvemos aquí, como dixo meu compañeiro, a retrotarnos 50 anos. É un BIC, é un edificio singular da nosa cidade, que todos temos en mente, que ademais forma parte da Semana do Patrimonio Invisible, con visitas guiadas, e que ten un montón de visitantes, entre eles os cruceiristas, que veñen velo con moito prazer. Por lo tanto, agradecemos o voto favorable e, bueno, creo que é unha boa noticia para a cidade tamén. Moitas grazas. Pois moi ben, vimos a votar entón. Coa emenda presentada, votos a favor. Ben, a proposta queda aprobada por unanimidade con dita emenda. Moi ben. Estamos ao seguinte punto. Vamos allá. Número 10. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a recuperación da Coaciencia. Señora Purriños. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, bueno, a Coaciencia foi un espazo diferenciador na nosa cidade, tamén na nosa contorna. Moitas persoas, sobre todo, creo que as máis novas, compartiron unha experiencia neste xardín temático sobre a auga. Unha zona de aprendizaxe e, a súa vez, unha zona de xogo facía deste parque un espazo público inigualable. A Coaciencia formaba parte dun Ferrol máis humano e sostible, donde o tridente formado pola Aula de Ecoloxía Urbana e o Museo da Sociedade Galega de Historia Natural determinaban un traballo didáctico, ecoloxista e social, polo que a aposta de Ferrol en Común sempre será a utilización destes espazos públicos en coordinación con profesionales da educación para conseguir que Ferrol teña un espazo educativo e de ocio e sexa un atractivo turístico máis como foi hai anos. A día de hoxe, despois de anos de agarda, a Coaciencia segue cun cartel de cerrado temporalmente e o Parque Raíña Sofía presenta un estado de desleixo na súa parte superior co edificio da antiga Aula de Ecoloxía Urbana que posteriormente se transformou nunha cafetería cerrado e cunha imaxe nefasta para o tan prezado parque e para a cidade. Ferrol en Común entende e valora a importancia deste parque na cidade, por iso entendemos que a mellor opción é que a Aula de Ecoloxía Urbana poida ter o espazo que ocupaba anteriormente e así achegarse a unha gran aposta medioambiental xunto co xardín didáctico a Coaciencia. Voltar a darlle un espazo recoñecido e acabando co estado de abandono que ten actualmente o edificio, facendo do Parque Raíña Sofía un espazo de natureza en pleno centro da cidade, de tranquilidade e donde compartir da súa labor educativa e turística. Según este goberno, anunciáronse varias datas de apertura da Coaciencia. A última foi o verán de 2025. Pero non se fixo efectiva e seguimos co parque didáctico pechado e un edificio en frente sen pintar, con cables colgando, con caixas, lixo e ate elementos da cafetería vandalizados e tirados. Por todo isto, solicitamos que o Goberno renove os elementos e poña en marcha un sistema de seguridade para poder realizar a apertura o antes posible, recupere a Aula de Ecoloxía Urbana no edificio do parque e aposte por retomar a ruta da natureza urbana con a Coaciencia, Aula de Ecoloxía Urbana e o Museo de Sociedade Galega de Historia Natural. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde e noite a todas e todos. Creo que todos os que estamos aquí, os que escoitamos, os que estamos aquí presentes, os que escoitamos dende a casa, temos un recordo na Coaciencia. E son recordos xeralmente de diversión, agradable e, como non, didácticos. Aprender mentras se xoga, se manipula ou mentre se xoga se aprende, como que iramos dicilo. O que sí temos claro é que a pandemia foi a morte da Coaciencia. Non foi no momento, creo que recordar que dende Educación e a Coaciencia activouse un repositorio de actividades, de experimentos e curiosidades que servían para facer actividades coas crianzas dende casa, mentres estábamos pechados. Non sei se ese repositorio sigue activo, hai anos que non entro, pero un ano ou dous máis onde despois da pandemia pois aínda estaban e eran moi curiosos, a verdade.
Pero a normalidade sí que se foi a estocada final, o non abrirse, o non decidir reabrila por eses amaños, esas compras pendentes que nunca chegaron, foi a súa morte. Creo que moitos dos nenos que agora mesmo están en primaria non creo que se acorden dela, de Acuaciencia. É unha gran mágoa, porque algo que temos na nosa cidade a un pé da casa, como quen di, non está por activo. E o peor de todo é que son 5.000 metros cadrados aos que tampouco se pode acceder. Creo que chegou o momento de tomar a decisión de abrir o Parque da Acuaciencia e que todos os ferroláns poidamos disfrutalo. Porque se nestes anos vostedes comezan obras a dar un pé, vostedes comezan obras, pero acabar, pois aínda non se ven. Isto xa, bueno, pois a verse que necesitan iso, darlle xa está feito, non hai que facelo, hai que ese remate final, non? É que está aí pendente, como xa se dixo, dende o verán, aí, pero bueno, iso, hai que ter vontade. Porque, bueno, vostedes cartos semanalmente nas roldas de prensa, pois dos luns, do señor alcalde, pois presentan inversións custosas, pero bueno, para a Acuaciencia ni un euro. E non nos fagan pensar mal, de que vostedes a Acuaciencia non lles importa máis ben pouco. E que están deixando pasar o tempo a ver se queda así como nunha cousa. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señora Lamas. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, nesta moción tamén se fala da aula de ecoloxía urbana. O fío do que comentaba anteriormente, ese contrato que, bueno, é verdad que esgotouse no pasado mandato, que se fixeron os pregos, pero non deu tempo a licitarse, que lle preocupaba moito o Partido Popular daquela, pero que neste tempo pois non se moveu, non houbo o expediente, creo, de contratación, e agora mesmo non hai servizo que o mova. Non teño claro, ademais, de quen dependería agora, dado a modificación. En todo caso, esperarei a próxima comisión. Se pode xa apuntar o concelleiro para ver se nos pode dar contestación a esta cuestión. O que si é verdade, as cousas hai que recoñecelas, que este goberno e o señor Tomé ao frente executou un proxecto que xa viña do mandato anterior para reparar os viais, bueno, pues a Casa dos Patos. Bueno, era un proxecto que elaboramos nós, dotamos de crédito nese presuposto que aprobamos e que vostedes executaron, bueno, con todos os nosos parabéns, por suposto, por haber dado impulso a esa obra tan necesaria. Entón, ata aquí, a parte de obras e servizos, estaba xestionada, e por se non ten pouco que atender, tamén ten que atender as pequeñas xestións para arranxar os xogos que deberían ocuparse a área de educación. Unha vez máis, este goberno tira un asunto en riba dun área totalmente sobrepasada e, bueno, pois non entendemos por que unha cousa tan pequena, despois de haber feito máis complicado como era executar a obra, pois non se pode pois atender a este suministro de xogos e de elementos educativos que, bueno, pois xa podería haberse xestionado durante a duración da obra por parte da Consellería de Educación. Con marxe os problemas administrativos que ten o señor Tomé, co que xa sabe que soe contar coa miña simpatía e apoio, o que non ten excusa este goberno é que en 3 anos apenas se traballou en política de educación medioambiental, e que nin sequera esas campañas de concienciación que facíase a cargo da empresa de limpeza se poderon executar, podendo haberse executado sin ningún problema mediante un contrato menor directamente por parte do Concello, como se xeriu directamente dentro do noso grupo. Xa lle comento que nin sequera nas comisións demos información sobre que pasou cos acordos do pacto de alcaldes, que había unha serie de compromisos que nos dotamos todos neste Concello no goberno do señor Suárez e que todavía non sabemos o que se avanzou nestes 3 anos. Entón, bueno, a verdade é que como lle digo, a parte de política medioambiental é máis bastante escasa. Bueno, non quería entrar no chascarrillo fácil, pero máis alá da célebre frase do concelleiro de que as árbores son para as pradeiras, pouco máis lle oímos falar sobre medio ambiente nestes 4 anos, perdón, nestes 3 anos que leva. Desexarles no ano que queda
bueno, que fagan políticas neste sentido. Por suposto, contarán co apoio do Partido Socialista. Logo xa, no que repercute directamente a moción, comentar que, por suposto, conta con noso voto favorable, pero sí que queríamos facer unha emenda no punto 3 con respecto a que sea a aula de ecoloxía urbana no edificio do parque. Nos, bueno, dende a nosa humilde opinión, pois entendemos que non debemos concretar por si a localización, xa que, bueno, isto pode ser froito dun estudo máis sereno, bueno, no que se poden valorar incluso outras propostas. Nos, en algún momento, suxerimos o Parque do Montón, podería ser interesante para dinamizar o espacio, pero, bueno, podería ser un estudo máis sosegado. Entón, bueno, pois a nosa proposta, que tampouco é significativa para o voto, sería simplemente, pois, eliminar do punto 2 a parte no que pon o edificio do parque para o seu antigo uso. Nos chegaría a compoñer recuperar a aula de ecoloxía urbana. Pero, bueno, en todo caso, como ya lle digo, o espírito da moción o compartimos fielmente, polo tanto, terá o noso voto favorable. Pola nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Ten a palabra o concelleiro de Servizos. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, Jorge, yo también te deseo que tengas un buen aterrizaje a donde vayas, pero seguramente vas a echar de menos las comisiones de este concello. Las vas a echar mucho de menos. Bueno, vamos a hablar del asunto de la moción. No, a mí me ayudó mucho y supongo que a vosotros también. Mira, con el asunto de la moción, estamos hablando, que aquí no se habló mucho del tema, el parque de Acuaciencia reinó el vandalismo. El vandalismo ya del 2017, 2018, 2024. Hubo reparaciones, no hubo cambios de piezas, sino hubo unas remodelaciones, unos arreglos. Nosotros es cierto que cuando llegamos nos pusimos a trabajar con un proyecto que estaba del gobierno anterior, los tuvimos que actualizar, lo quitamos adelante, que eran los accesos, era la Casa de los Patos y el muro, ¿no? En el 2024, que estábamos ya haciendo una memoria, vino un acto de vandalismo, acabó de estropear todo. Hoy prácticamente todos los aparatos que están en Acuaciencia están inservibles. Nosotros estamos elaborando una memoria, un proyecto para renovar todo el parque que hay en Acuaciencia, porque lo que hay ya no tiene solución. Y estamos de acuerdo en que eso le tenemos que dar una vuelta. Y nosotros queríamos también aportar la parte que nos corresponde, pero queríamos hacer unas enmiendas, si se puede votar por puntos. Sí, queremos corregir esto, para votar por puntos. Desenvolver un contrato para la reparación de los 21 aparatos para la apertura de Acuaciencia, pero no que ponga o máis pronto posible, non no ano 2016, o máis pronto posible. Nosotros estamos a traballar coa memoria, co proxecto para sacar a licitación, pero non nos podemos comprometer a quitalo dentro deste ano. Estamos a traballar, se podemos quitar o quitamos. Despois, no punto 3, recuperar a ruta de naturaleza urbana no Parque Didáctico de Acuaciencia e o Museo da Sociedade Galega de Historia Natural. En estes dos puntos o votaríamos a favor. O punto 2, o recuperar o edificio do parque, o votaríamos en contra. Nada máis e moitas gracias. Pois moitas grazas. Turno de réplica, señora Purriños. Bueno, moitas grazas. Bueno, primeiramente, cando falamos de vandalismo, que non o dudamos, ademais, neste primeiro punto de que presentamos na nosa moción, xa poñemos desenvolver un contrato que renove os 21 enxeños de Acuaciencia, complementando cun sistema de seguridade que evite o vandalismo. É dicir, somos conscientes. Sí que é certo, ademais, señor Tomé, que eu personalmente, que son unha das persoas que preguntaba normalmente nas comisións por este apertura de parque e do seu estado, nunca escoitei, aquí traigo as actas tamén, falar de vandalismo. Nunca escoitei que no 2024 sí que se fixo a reparación do muro norte, a Casa dos Patos, os pavimentos, todo eso sí, pero nunca oín falar que despois houbera, bueno, non sei igual os meus compañeiros e compañeiras, pero que despois houbera un acto de vandalismo. E por outra banda,
cando vostedes no 2025, se xa hai un acto de vandalismo, dan unha nota de prensa en marzo concretamente e falan da situación de cando chegaron, da situación actual, da reforma, das novidades do persoal e dos retos que ten a coa ciencia, porque hai unha entrevista bastante amplia, falan directamente desa apertura no verán do 25. É dicir, non entendemos. Se xa vostede tiña primeiramente ese contrato, a obra estaba lista, pero houbo outro acto de vandalismo que non se comunicou, entón tampouco podía vir no 2025. Non sei se me explico. Por outro lado, é unha mágoa que cando non goberna o Partido Popular si exixa e si fale directamente de aperturas e non fale nin de vandalismo, nin de chuvias, como fala en moitas ocasións, nin temas que non teñen casi nada que ver co que se está a falar. É dicir, porque vostedes no ano 2022 teño aquí unha nota de prensa donde falaban directamente de unha apertura. Dáballes igual, increpaban os compañeros do Partido Socialista e solamente querían abrir. Entón, non é nada coherente o seu argumento. Non nos importa modificar o punto 1, porque sí que é certo que nosotros valoramos que evidentemente sexa 2026, tamén entendemos o tema burocrático e confiamos de que se pode ser no 26, non sexa no 27, pero é unha mágoa que vostedes votan en contra, porque entón xa vemos tamén un pouco por onde van a súa política e o que queren facer nese parque con ese edificio, agora mesmo casi en ruínas. Grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Bueno, pois vou repetir un pouco o que xa dixo a compañeira, pero que entón iso, no verán de 2025 que teño aquí, que na Xunta de Goberno aprobouse, non sei, bueno, agora non teño aquí o... sí, agora, con unha inversión de 137.672 euros para a recuperación do espacio, sí, pois isto iba a ser para o verán. E agora que nin vai ser para o verán de 2026. Entón, vostedes van a esperar a que estean fora do goberno. Porque esperemos que non revaliden. Entón, o que entendo das súas engádegas é que pois desae un pouco que lles viña dicindo ao final, non? Que o van deixar ir. E aí queda. E a coa ciencia. Grazas. Moitas grazas, señora López. Señora Lamas. Moitas grazas, señor alcalde. Eu sí que entendo o que pasou. O señor Tomé falaba do que lle repercute, que a obra para a datación do parque. Entón, el falaba dos plazos de finalización da obra que procede do seu negociado. O que supoño que non esperaba o señor Tomé é tamén ter que facerse cargo do que tiña que facerse cargo a área de educación. Señor alcalde, creo que non me puso tempo, porque va a pitar en... Nada, grazas. Entón, claro, é o que ten. O señor Tomé falaba do que a lle repercute. O que pasa é que a área do señor Tomé é un pouco o caixón desastre onde todos os compañeros lle botan en riba traballo. Isto é un parque didáctico que dende hai moitísimos anos ten asignado educación e a educación quen tiña que haberse comprometido paralelamente mentras a parte de obras e servizos facía o seu traballo sacando esa obra civil, pois a parte de educación tiña que haber posto a andar os cachivaches, que era quen tiña que ter a preocupación por abrir un parque, como digo, didáctico da nosa cidade. Non ten moitos, pero pon que ten, pois haberá que preocuparse por el. O que pasa é que, outra vez, o señor Tomé sae aí a salvar os seus compañeros e a decir, bueno, pois isto xa voto en riba. Sabe que pasa, señor Tomé? Vostede non se pode comprometer a telo para o ano 26 porque vostede non lle queda ni un técnico na súa área neste momento. Entón, eu lle animo que o que ten que facer é devolvelo a quen o ten que tramitar, a área de educación, a ver se así o temos para o 96. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Señor Concelleiro de Servizos. Señora Porriño, o asunto do tema do vandalismo o presentan ustedes na súa moción, xa cando ustedes gobernaban, xa había vandalismo daquela. Hubo vandalismo no 2017, no 2018, connosco no 2024 hubo vandalismo que se estropearon a maioría dos elementos, que é o que hai que repoñer agora. Señora López, usted está confundido o que é a obra civil
dos camiños, a Casa dos Patos e os muros, co que son as pezas de Aquaciencia. E lle pode adiantar que xa temos unha memoria bastante avanzada, que con 137.000 euros non se vai a reparar os aparatos de Aquaciencia. Estamos en eso. Por eso nosotros non nos podemos comprometer a que isto do ano 2016 que quede listo. Estamos a traballar en el, se o podemos facer o vamos a facer, poden contar con nosotros para todo o que sexa, pero hai cousas aquí que non as podemos asimilar. Por eso xa pedimos a votación por puntos, non sei se non lo aceptan ou non, con as incorporacións que lle puxemos nosotros. Moitas grazas. Turno de peche, señora Purriños. Sí, nada, aceptamos a votación por puntos e nada, simplemente dicir que evidentemente houbo sempre vandalismo. O que eu dixen é que vostede en todas estas actas, despois das nosas preguntas sobre a Aquaciencia do 2020, despois do 2024 deste informe que hai, non teñamos constancia de que houbera máis vandalismo, máis que nada porque non podemos acceder, eso está pechado. Entonces, evidentemente, claro, non temos acceso, non sabemos se hai vandalismo ou non. O único que sabemos é que está pechado. E despois, por outro lado, en outros gobernos, como vostede ben dixo, había vandalismo. Por exemplo, cando esteba gobernando Ferrol en Común, cambiaron hasta 3 veces os aparatos. Sí, señor Tomé, sí. E nada, simplemente dicir que o Parque Raíña Sofía, pois nada, que debería ter o compromiso de manter instalacións perfectas, que se poida traballar, que o potencial que ten o parque e que todo o seu perímetro este acondicionado para eso. Moitas grazas. Moi ben. Entendo que acepta a emenda o punto 1, a de o máis axiña posible, pero entendo que as outras non. Moi ben. Entendín ben. Entón, imos a votar, se lles parece, por separado o punto 1 e o 2 e o 3. Non? 1 a 1. Moi ben. Punto 1, votos a favor, coa emenda engadida. Aprobado por unanimidade. Punto 2, a favor, en contra. Punto 2 rexeitado por 12 votos. Bueno, 12 votos a favor, hai que votar outra vez. Sí, señor Suárez. Non hai que votar outra vez, señor secretario. Falta un, perdón. Está rexeitado por 12 votos, que poñimos moi difícil o derradeiro día, Era porque non se perda, Sí. Punto ben, queda rexeitado. Calqueira sitio será mellor. Punto 3. Punto 3, votos a favor. A favor. 11 a favor. En contra. Punto 3 queda rexeitado. A emenda, pero non se meteu, Bueno, non hai explicación de voto normalmente, que xa é o que nos faltaba facer a explicación de voto. Vale. Bueno, da igual, non pasa nada. Punto 11, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común contra a LGTBI fobia. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois ben, o mes que ven, compartindo data coas nosas letras galegas, conmemórase o Día Internacional contra a LGTBI-fobia. Pero tamén neste mes de abril temos o Día da Visibilidade Lésbica que tivo lugar este domingo, día 26. Dúas datas vencelladas ao colectivo LGTBI que intensifican a necesidade de traer hoxe esta moción a debate. A percepción do odio entre a población LGTBI incrementouse en polo menos 8 puntos porcentuais dende 2024 e chega ata os 13 puntos no caso da percepción de aumento do acoso público e os discursos de odio. Así se desprende do informe O Estado de Odio 2026 que a Federación Estatal de Lesbianas, Gays, Trans, Bisexuais, Intersexuais e máis elaborou.
Entre 2024 e 2026, a prevalencia do acoso pasou do 20% ao 36%. A da discriminación aumentou do 23% ao 29% e das agresións incrementouse do 7% ao 22%. Ademais, o 54% das persoas LGTBI sufriu algún acto de odio, presencial ou en liña no último ano e o 22% unha agresión física. O informe do Estado LGTBI recolle por primeira vez cifras que revelan como afecta o odio ao colectivo na contorna digital. O resultado é que 4 de cada 10 persoas sufriron odio en redes sociais. Os datos conclúen que a metade das persoas do colectivo son vítimas de actos de odio, experimentándoos máis de 3 veces nos últimos 5 anos. Dende Ferrol en Común entendemos que a resposta pública a esta situación debe ser rotunda. Toda persoa ten dereito a que se lle respete en igualdade de trato, independientemente da súa orientación sexual, identidade ou expresión de xénero, e debemos condenar calquer comportamento discriminatorio e ou violento. Se falamos da regulación legal, tanto a nivel estatal como autonómico, existen leis que establecen principios e medidas destinadas á prevención, corrección e eliminación de toda discriminación, como, por exemplo, a Lei 2/2014 do 14 de abril e Lei A4 do 2023 do 28 de febreiro, polo que o soporte tamén é ben claro. Por todo exposto, este grupo municipal, basándose en ditas leis, na Estrategia Estatal para a Igualdade de Trato e Non Discriminación das Persoas LGTBI 2025-2028 e o Observatorio Galego contra a Discriminación por Orientación Sexual e Identidade de Xénero, propón os seguintes acordos. Primeiramente, tomar conciencia e facer realidade unha demanda que diferentes colectivos da cidade solicitaron, como é o pintado dun banco coa bandeira LGTBI, unha expresión necesaria para dar visibilidade ao colectivo e afirmando a postura contra a discriminación e odio. Este tema xa veu a este pleno o ano pasado, curiosamente aprobado por unanimidade. Por iso preguntamos constantemente na comisión pertinente e a resposta sempre a mesma, un silencio. Polo que hoxe agardamos que se dé contestación de por que non está ese banco pintado. Por outro lado, tamén a necesaria formación do persoal municipal para non causar ningunha situación negativa ou violenta, así como darlle importancia ás campañas informativas para impulsar e sensibilizar e a prevención tamén cidadá. E, por último, garantir o cumprimento da Estrategia Estatal para a Igualdade de Trato e Non Discriminación das Persoas LGTBI 2025-2028 do Ministerio de Igualdade. Moitas grazas. Pois moitas gracias, señora Purriños, polo BNG. Ten a palabra a señora López. Moitas grazas. Bueno, LGBTfobia? Que iso? Iso nunca pasou. Aquí os trans nunca tiveron problema. O Día de Orgullo é unha cousa de frikis. Para nosotros iso do LGBT, se existe, nunca o vivimos. Porque como moito te chamaban maricón e contestabas un taco que non vou reproducir. Estes son discursos cada vez máis frecuentes, sobre todo en persoas con renome no Estado español. En primeiro lugar, por non vivir esas realidades. E en segundo, porque son persoas que teñen e tiveron privilexios. Pero estas afirmacións caen polo seu propio peso. Cando hai un par de días, un adolescente en Sevilla foi brutalmente agredido por levar un vestido. Sí, se non coñecían a noticia, están escoitando ben. Por levar un vestido. Na semana pasada, nunha aula onde imparto materia, limos e comentamos un texto sobre os prexuicios ao colectivo LGBT. E algunha persoa do alumnado comentou esa realidade, e que moitas veces teñen medo ou non poden mostrar como se senten, pero non por non se establecer dentro do normativo, que non da normalidade. E isto mesmo é o que hoxe o Grupo de Ferrol en Común solicita neste pleno, que xa se trouxo noutras ocasións e que dende este goberno aínda nada se fixo realidade. O banco, porque aínda non se tiña decidido cal, onde, isto foi aprobado no pleno de xuño pasado polo día LGBT, que é o 30 de xuño. E quedará Ferrol como a cidade en Galiza que non o ten das 7 grandes cidades, así como tamén dentro de varias localidades da contorna da propia comarca, que xa o teñen e Ferrol non. E que como sei este punto de moita conta da gran eiva que hai e do necesario das campañas de formación para previr condutas LGBT-fóbicas. Por iso, agradecemos que Ferrol en Común trouxera esta moción, porque é unha realidade que hai que ter presente. Moitas grazas.
Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Lamas. Moitas grazas, señor Tenente Alcalde. Bueno, pouco que decir, hoxe en día estamos vivindo discursos de odio que, bueno, se non lo din, hai 10 anos non o críamos, daquela críamos que íamos cara adiante. Moitas grazas a Ferrol en Común por traer este tema unha vez máis a este pleno. A veces parece que estes puntos ou algún máis non teñen a debida importancia, pero eu creo que son moi importantes e que debemos dedicarlles o tempo pertinente. Entre outras cosas, porque atendendo ás nosas competencias como administración local, temos un traballo por diante que promover medidas de difusión, de sensibilización. Bueno, por eso non podemos, en definitiva, estar máis de acordo con esta moción, adiantar, por suposto, o noso voto favorable e animar o goberno a que apoie, porque ao final pois depende deles que, bueno, pois as medidas que aquí veñen pois teñan o impulso suficiente para que se fagan realidade. Xa sabe, concelleira, que neste tipo de políticas soe contar con o noso apoio. Por certo, o temos que dicir, despois de tanto tempo, non entendemos se que o goberno ten algún problema con pintar un banco coa bandeira LGTBI. Espero que non sexa a razón. Xa despois de tanto tempo pois de elexir o banco e demais, pois animar tamén ao goberno que nos saque dese desafortunado erro e que nos deixe claro que non hai ningún problema con pintar ese banco. Non sabemos se que a demora se debe a que tamén isto lle toca ao señor Tomé. Bueno, en todo caso, a señora concelleira de Igualdade, a ver se pode agilizar este tema, porque eu quero pensar que non hai ningún problema co Grupo Popular con pintar un banco coa bandeira que solicita o colectivo e que, bueno, pois que tamén pois animarlle unha vez máis a que voten favorablemente a esta moción tan necesaria. Moitas gracias. Pois moitas gracias por a súa intervención, señora Lamas. Ten a palabra a concelleira de Igualdade, Muller, Familia, Infancia e Multiculturalidade, señora. Moitas grazas, Teniente Alcalde. Antes de comenzar coa resposta á moción, si quero darlle as gracias ao secretario que durante todo este tempo estuvo acompañándonos, desexarle o mellor. Espero que nos bote de menos, sobre todo por as comisións tan largas que teníamos a nosas comisiones, ¿no? Bueno, agora volvendo á moción, de decir que o 17 de maio non é un día simbólico, sino que é un recordatorio de que a democracia se mide na protección real dos dereitos de todas as persoas. A LGTBI-fobia sigue sendo unha das principales causas dos delitos de odio no Estado e Ferrol non pode mirar para outro lado, polo tanto reafírmase no seu compromiso contra toda discriminación. Este goberno condena sen matices toda forma de odio, de discriminación e de violencia, sexa por a orientación sexual, identidade de xénero, raza, religión ou calquera outra condición persoal. Niso non hai equidistancia posible e non vai haber, porque os dereitos non son dun partido, senón que son de todos. A Lei 423 obríganos como administración a pasar, bueno, pois das palabras aos feitos, ¿no? A formación, a protocolos, a atención integral e a prevención, e por iso xa lles adianto que vamos a votar a favor da presente moción. Pintar un banco é un símbolo que visibiliza, pero maior fórmula de visibilidade pois formar o funcionariado, lanzar campañas que cheguen ás aulas, garantir que ninguna víctima quede sin atención, porque os dereitos LGTBI+ deféndese todos os días do ano. Este Concello va a continuar facéndolo. Por exemplo, no CIM dispón dun protocolo para atención ás persoas LGTBI. Os profesionais prestan información, orientación e asesoramento ás persoas lesbianas, gais, transexuales, bisexuales, intersexuales, tanto individualmente como tamén a asociacións e federacións, ¿no?, que o demanden. Galicia, como se dixo anteriormente, conta con unha lei, ademais unha lei que ha sido pioneira, ¿no?,
que esa lei do ano 2014. Despois, bueno, pois atribuyeron certas funcións ao CIN mediante o decreto do 2016, no? Desde o CIN se imparten conferencias, cursos, xornadas, tamén se reciben denuncias e hai un acompañamiento, no, ás persoas que o necesitan e que acuden. É preciso sinalar que tamén que dende hace máis de 10 anos a EGAP convoca tamén actividades de formación dirixidas ao personal administrativo xeral e máis concretamente ao do CIN. A última convocatoria publicouse no DOGA o luns 23 de marzo de 2026. Esta formación é unha formación online. Tamén hai formación online que se fai desde Igualdade, tamén contamos con os puntos Arco da Vella, hai unha acción formativa e preventiva con respecto, bueno, pois ao alumnado, tamén contamos con o Laboratorio de Apoderamiento LGTBI+, gracias á Diputación, tenemos un club de lectura que este mes concretamente se dedicou, bueno, pois ás mulleres lésbicas, no? Concretamente o título Mulleres que viven xuntas, con lo cual, ya para finalizar, porque vexo que o tempo se agota, seguiremos traballando, cumprindo con nosas obrigas, bueno, pois que quede tranquila a miñas compañeiras e a ciudadanía, que os dereitos por estos colectivos seguiremos loitando por ellos cada día máis, bueno, prestando servicios constantemente. O sea que moitas grazas e xa nada. Nada menos. Moitas gracias, concelleira. Polo grupo propoñente da moción ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas de novo. Bueno, primeiramente agradecer aos tres grupos o apoio a esta moción. Creo que é moi importante en temas sociais que teñamos unha visión clara e concisa e que traballemos, como lle encanta decir a señora Sanjurjo, remando a todos hacia o mesmo sitio. Pero sí que é verdad que, bueno, vou falar polo Grupo Municipal Ferrol en Común, pero non estamos tranquilas e tranquilos. Senón non viría esta moción hoxe aquí, Elvira, sinto moito. Pero a realidade é que, bueno, este discurso quedou ben bonito, pero igual que quedou tamén o discurso no pleno do 2024 e no pleno do 2025, donde vostede, pois ese papel que aguanta absolutamente todo, nese discurso plural, nese discurso aberto e prácticamente fabuloso que todas e todos compraríamos, pero a realidade pois é outra. A realidade é que votaron, por exemplo, en diferentes acordos que se presentaban en contra, pois dos orzamentos para a promoción dos dereitos LGTBI, e os que votaron a favor, como por exemplo ese pintado do banco, ou garantir que a biblioteca dispoñía dun fondo bibliográfico, pois non se fixeron efectivos. Por exemplo, o pintado do banco non é unha cuestión que demande Ferrol en Común solamente, é que primeiramente o demandou o colectivo LGTBI da cidade de Ferrol, eso xa para que quede claro. E segundo, decir directamente que hai outras fórmulas de visibilidade, pois claro que as hai, pero que esta é unha demanda, esta é unha visibilidade social aberta e de rúa. Non o mellor de perfectamente, que claro que incluso o poñemos na moción o tema da formación tan importante, pero sí que é certo que aquí directamente o punto 1 desta moción, este acordo número 1, fala clarísimo de algo que xa se votou, que vostedes votaron a favor e non se fixo, e seguimos sen saber por qué, que nunca se nos responde. Por que non se fixo efectivo? E simplemente, bueno, nada, todos os días do ano hai que facer actividades, vostede dixo e volveu a repetir hoxe, pero tamén nos gustaría pois que fora real. De verdad, moitísimas gracias por apoiala, pero queremos un compromiso real, non só nun papel. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Señora López, ten vostede a palabra. Bueno, é un resumo. Para cando o banco? É que me parece non escoitalo. Para cando? Me parece que non ou non respostou ou non sei, pero iso, para cando? Aí o deixo. E como é a miña última intervención, pois quería agradecer ao secretario o traballo continuo, dilixente que lle solicitaba, que estou moi agradecida e desexarlle o mellor dos novos destinos, que estou segura de que en todos os de aquí deixou pegada. Grazas. Moitas gracias, señora Lamas, ten vostede a palabra.
Pois nada, sen perjuízo de repetirme, pero bueno, eu creo que é un tema parece que non, pero é importante. Señora concelleira, é certo que non é o máis importante, pero tamén é importante. Ninguén lle está dicindo que non faga campañas de conciliación, de formación do persoal, e que xa lle pon aí na moción. Entón, por suposto, todo eso a favor, pero ademais, pinta tamén o banco. E senón o que parecerá é o que empeza a verse como unha realidade, que teñen vostedes un problema con pintar un banco con esta bandeira. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Lamas. Concelleira, ten vostede a palabra. Moitas gracias de novo. Creo que non escoitaron ben que dixen que se votaba a favor da moción, con lo cual non entendo cal é a problemática. Seguramente lles gustaría que votásemos en contra, pero votamos a favor. Entonces non teño máis que dicir. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Turno de peche para o propoñente da moción. Nada, solo para pechar, bueno, eu creo que o primeiro que dixen foi dar as grazas aos tres grupos e creo que igual pois non se me entendeu a min. Eu simplemente entendemos que é un voto positivo, damos as grazas por ese voto positivo, pero tamén que temos que dicir a realidade. O que non podemos hacer é que primeiro o colectivo e tamén a veciñanza saiba que aquí levamos 3 plenos pedindo o pintado un banco. E non se fixo. E seguimos preguntando cando e non se di. Entón, con todo o respeto que sabe que lle teño e cariño, creo que somos bastante claras neste sentido e que o que solicitamos creo que está bastante claro. Entón, bueno, vou a reiterar as miñas grazas ás tres compañeiras, pero sí que queremos neste, vou dicir 2026, ou sería estupendo xa nesa data de orgullo LGTBI que ese banco estivera pintado para todas e todos os ferroláns. Nada, non me quero tampouco esquecer, na miña última intervención vou botar moitísimo de menos as caras de Jorge, vou botar moitísimo de menos esas actas collidas así a todo trapo, e a verdade é que foi un gran placer, Jorge, coñecerte. Moita saúde, moita felicidade e moito amor. Grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Procedemos xa a votación. Votos a favor. Proposta aprobada por unanimidade. Seguinte punto, señor secretario. Punto número 13, moción do Grupo Municipal Socialista sobre a situación actual do saneamento rural no Concello de Ferrol. Señor Mato. Perdón. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, creo que tamén vai a ser a miña última intervención neste pleno. Eu non quero tampouco quedar por menos, non? Quero desexarlle, como xa yo dixen, en privado, non a él, pero bueno, nunca mal momento para reflexar nunha data, refletir nunha acta dun pleno, pois, eso, o agradecemento. Eu creo que Jorge, aparte de moitas virtudes, aquí está como ten a virtude de que poñeren como exemplo que as formas son importantísimas na vida. Creo que dende que chegou, pois eso amosou perfectamente, aparte de, lóxicamente, a súa capacidade profesional, que lle desexo de verdade, de corazón, que aproveite no seu vindeiro destino, que sexa feliz, tamén no persoal. Bueno, indo xa a moción. Vamos, esta moción creo que xa serviu de algo, non? É dicir, eu creo que xa chegadas estas horas neste pleno, bueno, pois é de agradecer que a luz da presentación desta moción teñamos algo que decir respecto a un proxecto que eu creo que é un proxecto de cidade, de verdad. Eu, se tivera que decir 4 ou 5 proxectos que me parecen importantes e relevantes para esta cidade, este un. Hoxe non quixen traer aquí nin gráficas, nin tirar de meroteca, porque lembro perfectamente que, aínda que vou algo maior, lembro perfectamente que vostedes decían, pois creo eu, casi dende o primeiro día, que tiñamos que traballar polo saneamento rural, que o saneamento rural era imprescindible,
viñeron aquí a lo menos 4 veces no anterior mandato reivindicando este proxecto, e levan vostedes 3 anos e incluso chegaron a decir que o proxecto que tiñamos era malísimo, nós non o fixéramos realmente, o fixeran vostedes, pero dixeron que o proxecto era malísimo, que Augas de Galicia tiña tremendas seivas respecto a ese proxecto, que había que reformulalo, tiren da hemeroteca. En todo caso, eu creo que xa chegado a este momento, creo que sí que necesitamos algunha explicación, porque levan vostedes 3 anos e nos gustaría saber cando verdadeiramente isto se vai a materializar. Eu non lles vou a pedir como me pedían a min que acabase no último semestre, que levaban moito retraso. Eu, aquí, señor Tomé, se me vai a responder vostede, son moito máis comprensivo. Non sei que me vai a responder, pero bueno, son moito máis comprensivos. Sei que estes asuntos son asuntos delicados, sei que levan moito tempo, vostedes tamén o saben, que pasa que cando están do outro lado, pois directamente din que é vagancia ou calquera cousa destas, non? Eu xa sei que non é vagancia, para min creo que este é un proxecto importante, pero claro, para os veciños e veciñas do rural, eu creo que para todo o mundo, algún que coñecemos todos, que hoxe non quixemos que viñera aquí tampouco para afectar na súa propia saúde. Eu sí que lembro perfectamente que pasou por este pleno en 3 ou 4 ocasións reivindicando que fose xa o saneamento do rural. Entón, eu o que pido, de verdad, é que sexa xa o saneamento do rural. Entón, por que digo que xa serviu de algo? Xa serviu de algo porque en canto dixemos que íbamos a traer esta moción, xa nos comunicaron que van a empezar as actas de expropiación, co cal, perfecto. E o que lles propoño é que, bueno, pois de cando en vez nos podamos xuntar para ver como vai este proxecto, así un pouco xa máis seriamente, é o que plantexo nesta moción. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, a historia do saneamento nesta cidade é bastante surrealista, por decir algo suave. Comezou hai moitísimos anos, décadas, con, por exemplo, colocación de interceptores que non iban cara a ningures, dúbidas sobre onde colocar unha depuradora que tardou moitísimo en arrancar, que case que a fai inservible, con o estropecio de moitos dos seus materiais que podemos comprobar de primeira man cando constatamos que non se estaba a sanear en realidade ningunha gota de auga das augas residuais de Ferrol, e coa colocación dun sistema altamente custoso que se insiste en manter en lugar de apostar por modelos máis sostibles e máis económicos como mini depuradoras ou outros sistemas máis contrastados a día de hoxe en pleno século XXI, que todo este sistema do rural que vai supoñer un custo eléctrico que indudablemente vai supoñer tamén en consecuencia con esa legislación de que paga o usuario un incremento notable da taxa, senón xa se verá no seu momento. En todo caso, esta moción que nos respaldamos é unha moción propositiva que non fai análise dos erros acontecidos noutras épocas e simplemente pide que nos deamos unha oportunidade entre todos e todas, é dicir, cando este goberno chegou ao poder, cos 13 concelleiros e concelleiras, nesta materia obtivo todo o respaldo da Xunta de Galicia, do seu propio signo político, cousa que non aconteceu nos 2 mandatos anteriores. Bueno, pois cada un utiliza a política como quere, pero logo os proxectos desenvoltos pois foron levados a entidades veciñais e non foron compartidos coa oposición, por poñer un exemplo do que creo que non se debe facer, porque esta obra vai trascender máis dun mandato, nos afecta a todas e todos, e creo que todos podemos propoñer cuestións que melloren o proxecto, non é cuestión de facer unha guerra política por todas e cada un das cuestións da cidade. Entón, bueno, simplemente agradecer ao Partido Socialista que trate de tender pontes que busquen a mellor fórmula para sanear as augas do rural. Evidentemente é algo positivo, basta ver o saneamento da Malata, Río Sardiña, como mellorou a calidade das augas da ría, pero creo que, bueno, todos debemos ser partícipes, non é que podamos, é que debemos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Ten agora a palabra o señor Montero. Grazas, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas.
O do saneamento deste concello é indignante, é un sistema que funciona mal e por riba é moi caro. Temos uns costes tremendos en electricidade por non ter un sistema separativo. Temos unhas bombas na estación de bombeo que averían a miúdo, quedando sin capacidade para bombear toda a auga, polo que hai que abrir de parte á ría. Unha EDAR con moitas averías que non ten capacidade, polo que a miúdo hai que abrir os diferentes bypass. Un sistema de ultravioletas que non ten capacidade cando hai moita auga e tamén hai que abrir parte ao mar sen pasar por este sistema, toalliñas que recollen os barcos sen que ninguén dé explicacións, e todo isto que é moi deficiente, supónse que cando se conecte o rural aínda será en maior medida. Por unha banda, poñía plan de inversións en obras de saneamento e depuración da zona rural. Leo textualmente do protocolo de execución concertada, pero en galego. Xa sabemos que Mafesa incumplía daquela a ordenanza de normalización lingüística e sigue a incumprila, non? Sin que o goberno municipal mire para outro lado. Pon textualmente, tal e como recolle o plan director de saneamento, a depuración da zona rural, detallada no anexo C, a programación de inversións a realizar e a que queda recollida no cadro seguinte. En este cadro viña o que tiña que facer en Mafesa, que era o saneamento do rural. Aquí se recollían os cartos e non se fixo nada. Aparecen inversións de 2014 a 2020, ano no que xa debía de estar executado o saneamento do rural. A veciñanza pagou no recibo de saneamento por este concepto. E onde teñen as obras? Onde foron parar os seus cartos? Porque o saneamento do rural segue sen existir. Hai responsables disto. Aquí neste mesmo pleno hai alcaldes e presidentes de Mafesa de diferentes épocas, empezando polo actual, o señor Rei, que xa era alcalde nesa época, que foi un desastre para esta cidade e segue na mesma liña. Vostede, señor Rei, é un xestor pésimo para a veciñanza e deberá, cando menos, algún día pedir perdón pola desfeita que ten feito no saneamento. Aquí do que si se encargan ben é de aprobar as contas de Mafesa, para iso non lle estreme o pulso, en poñerse de acordo todos os grupos, pero que nunca se encargan de defender a veciñanza que pagou por estas obras inexistentes. Vostede, señor Rei, seguen ganando a veciñanza do rural. Vostede máis a Xunta de Galiza, claro, que levan anunciando continuamente inversións nos orzamentos que nunca se executan. No 2023, a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a través de Augas de Galiza, prevé un investimento de 1,8 millóns. Nese mesmo ano, e un total de máis de 8 millóns ata o 2026. Pois xa ve, estamos no 2026 e non ten nin rematado coas expropiacións da primeira fase. O PP, tanto no Concello como na Xunta, basa a súa política na propaganda. Non se cortan en contar mentiras e todas as que sexan necesarias. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Polo Grupo Popular ten a palabra a concelleira de Urbanismo e Infraestructuras. Moitas grazas. Bueno, yo creo que esta moción parte de un relato que non se corresponde coa realidade administrativa nin co estado actual do proxecto do saneamento do rural. O 22 de maio de 2025 presentouse o proxecto a veciñanza no local social de Balón, dando cumprimento aos principios de participación pública desde o inicio. Tamén estuvo a disposición de todos os grupos políticos e veciñanza na quinta planta do edificio de urbanismo, que incluso se habilitou un ordenador solo para presentar, para que cualquiera pudiera consultar este proxecto. No ano 2025 se formalizouse o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello de Ferrol, que permite estruturar unha actuación global de máis de 13 millóns de euros, dividida en fases e con financiamento garantido. O 28 de novembro de 2025 se licitou a primeira fase por un importe de case 5 millóns de euros, activando por primeira vez a execución real do proxecto. Xa en 2026 o procedimento segue o seu curso conforme a normativa de contratación pública. O 20 de xaneiro foi a apertura do sobre A, o 27 de xaneiro foi a apertura do sobre B, se presentáronse 13 empresas
Durante a exposición pública se resolveron as alegacións que foron 3 o 27 de abril deste ano e bueno, decían antes que se entraron esta semana de que se iban a firmar las actas. Bueno, ya el día 9 de marzo del 2026 se notificou a todos, incluso saiu na prensa as datas, onde iba a ser, que era no Torrente, que están programadas para entre o 4, 5, 6 e 7 de maio. Se van a levantar as actas previas de ocupación de 79 parcelas, trámite indispensable para o inicio de obra. E a Xunta publicou tamén que o 7 de maio está prevista a mesa de contratación para a adxudicación definitiva, porque lóxicamente sen a firma das actas que requiren unos plazos de exposición pública non se podía adxudicar a obra porque non iban a poder cumprir cos 30 días desde a firma do contrato. Falamos, por tanto, dun proxecto en fase final de tramitación administrativa previo ao inicio das obras, que será de forma inmediata. Esta primeira fase contempla máis de 13 km de colectores con afección directa a las 79 parcelas que haremos el levantamiento de actas e con un impacto relevante na extensión da rede de saneamento do núcleo rural. O máis relevante non é só o que se está facendo agora, senón de onde partimos, que cando este goberno chegou, hubo que actualizar o proxecto, hubo que dotar de partida orzamentaria para poder firmar el convenio con la Xunta de la parte que nos toca a pagar. O proxecto estaba desactualizado e hubo que hacer todos estos trámites e foi lo que se hizo, activalo e dotalo de financiamento. Pero, bueno, non falamos de anuncios en cumprimento, o que fixemos foi traballar para sacar isto adiante. A obra va a comenzar en breves, unha vez que se firmen as actas. Eu creo que esta moción non achega nada novo ao proceso, senón que se están seguindo todos os pasos. Limítase a reiterar unha crítica que non se sostén frente aos datos que eu acabo de aportar. Se en comisión preguntan por isto, se responderá con total transparencia, como ha sido todo o proceso que se leva feito hasta agora. Moitas grazas. Grazas, señora concelleira. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, agradecido, agradecido concelleira, por terme explicado, e agradezo de verdad, todo este proceso. Pero mire, insisto, eu fun alcalde, non tiven, bueno, pois a sorte que o mellor teñen vostedes nunhas decisións que son, a lo menos, cuestionables, non? Bueno, a Xunta de Galicia no noso mandato nos comentou, certificou que iba a facer o saneamento rural apenas 5 meses antes de que o que iba a aportar o 80% ou 70% xa non lembro a cifra, apenas 8 meses antes de deixar o mandato, pero estivemos traballando intensamente justamente para que se poidera facer dese xeito, non se crea. Por lo tanto, claro, eso é gobernar. Todo eso que me comentou é gobernar. Concelleira, se vostede, claro, chegou recientemente a este pleno, este é o seu primeiro mandato, pero debería estar aquí o pasado mandato para saber o que vostedes mesmos dicían en relación con este proxecto. Eu creo que aquí está escrito o que estamos pedindo, non? A información nin chega suficientemente, nin creo que estemos pedindo tampouco nada raro, Eu son consciente de que o saneamento rural está cerca. Estou contento porque así sexa. Porque sei que non solamente moitos gobernos, non chegaron vostedes onte, moitos gobernos traballaron a prol de que este proxecto saíra adiante. O que estou pedindo é justamente que se canalice esa información de como vai, porque todavía queda moito por diante. Vostede di que é inminente, bueno, tan inminente non vai a ser. Xa verá como no desenvolvemento das obras, porque pasa sempre, vai haber moitos problemas. Por tanto, eu creo procedente
creo procedente, vostede decía 13 kilómetros, bueno, pois 13 kilómetros son moitos kilómetros no termo municipal, non está de máis ter un seguimento, digamos, periódico, e creo que nos, perdóneme que yo diga, concelleira, nos non temos que subir a quinta planta a nada. É dicir, somos membros desta corporación. É dicir, non somos un particular que teñamos que ir, creo eu, aquí nunca se funcionou así. Somos membros desta corporación, compartimos o bo e o malo que faga esta a representación política, pero non, é dicir, lle agradezo que me dé a explicación hoxe, pero esa información é evidente que non é nin foi suficiente. E, por lo tanto, o que pido aquí é o que está escrito. Informar, unha comisión de seguimento, remitir o acordo, decir, nada, que creo que sea imposible. Vamos, se está a fazer, millor. Mas nada, gracias. Moitas grazas, señor Mato. Señor Rivas, señor Montero, perdón. Gracias, señor alcalde. Que fale a concelleira de urbanismo de total transparencia cando menos é sorprendente, non? A concelleira o que intenta sempre é ocultar a información. Vostede dixo que non podía darnos copia na comisión dos proxectos aos grupos políticos mentras os proxectos circulaban por todas as asociacións de veciños. Os únicos que non os tiñamos éramos os grupos políticos. Iso pasou e pasa. Nos o que vamos a votar a favor, pero pediríamos se pode engadir. Eu creo que esta comisión debería de ser unha comisión para ter constancia de todo o funcionamento da depuración do Concello, non só do rural. Pode servir para o rural e pode servir para todo o desaguisado, para facer un seguimento de todo o desaguisado que hai en toda a depuración, non? Nos pediríamos poder incluir o que é todo o sistema de depuración nesa comisión, no resto estamos de acordo. E despois tamén dentro do BNG pedimos a este goberno visitar a EDAR para ver todos os problemas que se ven no saneamento que hai, non? Non recibimos resposta do goberno municipal e gustaríanos saber se nos van a dar acceso a visitar a EDAR ou se teñen algo que ocultar. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señora concelleira, nada que engadir, verdad? Pois... Eu sí que quero pechar. Señor alcalde, cada un decide como goberna. Cada un decide como goberna. Eu creo que vostede tomou a decisión dende que chegou de nin informar, nin facernos partícipes de absolutamente nada. Creo que se equivoca. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Perdón, sí que acepto esa. Pero a emenda, cal é o texto da emenda? Porque a emenda ten que ter un texto. Si preparan o texto... Quitar o do rural e deixar a depuración. Comisión de seguimento do saneamento. Ya está. A favor, en contra. Ben, a ver, 12 a favor e 12 en contra. Ten que reiterarse a votación. Non saias. Reiteres, estamos votando. 12, non se pode 12. sair. No, 12, hai que repetir a votación. Formalismo. Precisamente o tema de sair e entrar é polas votacións. Bueno, eu era para... Veña, repetimos. A favor. En contra. Ben, a moción queda rexeitada por 12 votos a favor e o voto de calidade do señor alcalde frente a 12 votos a favor. Última moción. Punto número 14, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego en relación á defensa das traballadoras e traballadores galegos e contra a criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Empezamos mal. Dende o BNG presentamos esta moción moi sinxela que creo que terá o apoio unánime de todos os grupos polo ben dos traballadores e traballadoras do noso país. No marco do debate do Estado da Nación, a principal medida en materia laboral que presentou o presidente da Xunta de Galicia foi endurecer o control sobre as baixas por incapacidade temporal.
un ataque directo á clase traballadora galega que non aborda as causas estruturais como a precariedade ou a saúde laboral. A proposta do Partido Popular é criminalizar os traballadores e traballadoras do noso país situando o foco de sospeita na clase traballadora, cuestionando a súa honestidade e tratando o persoal médico como cómplice de prácticas fraudulentas. A Xunta de Galicia ignora deliberadamente a realidade estadística do noso país, a cal desmonta calquera teoría sobre o abuso dos traballadores e traballadoras galegas de baixa por incapacidade temporal. A ser o noso país un dos que ten un índice menor en baixas laborais de todo o Estado. O problema de Galicia non é o asentismo injustificado, senón unha xestión sanitaria deficiente e unha precariedade laboral alarmante, como demostra a siniestralidade laboral. Galicia lidera sistemáticamente as estadísticas de accidentes do traballo, con cifras dramáticas, como as 43 mortes registradas o ano pasado. O colapso da sanidade pública. Se as baixas teñen unha larga duración é debido ás longas listas de espera e ao desmantelamento tanto da atención primaria como da especialidade, o que retrasa o diagnóstico e os tratamentos. A privatización encuberta, en vez de poñer solucións ao colapso sanitario, a Xunta mesmo usa esta precariedade como excusa para derivar competencias e recursos cara ás mutuas privadas, debilitando aínda máis o sistema público. A proposta do PP de criminalizar a quen padece unha enfermedade ou sufriu un accidente laboral é intolerable e impresentable, polo que propoñemos os seguintes acordos neste pleno. A Corporación do Concello de Ferrol amosa o seu rexeitamento á proposta irresponsable da Xunta de Galicia de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais por considerar que criminaliza de xeito injustificable a clase traballadora galega. Segundo, o Pleno do Concello de Ferrol solicita á Xunta de Galicia a pedir disculpas públicamente ás traballadores e traballadoras galegas polas acusacións intolerables de fraude e asentismo vertidas dende o presidente do Goberno da Xunta. Terceiro, o Pleno do Concello de Ferrol insta a Xunta de Galicia a reforzar de xeito inmediato o personal de sanidade pública, especial a atención primaria, como medida imprescindible para garantir unha atención rápida e eficaz, que reduza os tempos de recuperación dos doentes laborais. Abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerável para o sistema público e os dereitos laborais. Incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e a vixilancia sobre a siniestralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo na Galicia, unha situación que resulta insustentável. Cuarto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios que teñen representación no Parlamento de Galiza. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, moi rápido, nos imos apoiar esta moción. Dende logo, parécenos que nun debate no Parlamento de Galicia, que debe ser o debate máis importante do ano, a única preocupación é que se lle dea máis bombo por parte do propio Partido Popular sea controlar a xente que está enferma, pois parécenos case que denigrante. Con todos os temas que hai en materia laboral, como se acaban de comentar, prevención de riscos, romper a brecha salarial, eliminar a precariedade, incremento de salarios, pois o que se decide é criminalizar as persoas que enferman, que é algo que xa fixo o Partido Popular no ano 2012, cando tomou aquelas medidas de se estabas de baixa os 3 primeiros días non cobrabas absolutamente nada. Esa é a posición da dereita deste país contra a clase traballadora e, ademais, tratando os médicos como auténticos defraudadores. No, pois está mal eso, Fique a ser breve. Bueno, en fin, non hai moito máis que engadir porque as palabras falan por si mesmas. Esa é a visión que ten da clase traballadora o presidente da Xunta de Galicia que tanto alaban. Grazas, señor Suárez. Señor Reina. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, aproveitar esta intervención para agradecer ao señor secretario a gran labor que fixo o tempo que estivo con nós. Sei que unha preocupación que tiña era deixar a tarefa un pouquiño mellor que a topou, non só en xeral, senón no día a día. Temos que agradecer que nos fixo a todos os concelleiros desta corporación o noso traballo un pouquiño máis fácil. Moita sorte e lle desexo, ademais de moitos acertos, que no vindeiro destino teña unha mesa un pouco máis apropiada, pero bueno, eso en xeral o sentimento entende. Ben, centrándome na moción, dende o Grupo Socialista imos a votar a favor desta moción.
Facémolo por unha cuestión de coherencia e sobre todo por unha cuestión de xusticia social e dignidade coas traballadoras e traballadores de Ferrol e de toda Galicia. O que o señor Rueda presentou no debate sobre o Estado da Nación non é unha medida de xestión, é unha declaración de guerra á honestidade da clase obreira. Como xa denunciou o noso grupo no Parlamento Galego, estamos ante un goberno da Xunta que, en lugar de exercer de escudo para os máis vulnerables, decide actuar como un axente de control policial sobre quen ten a mala fortuna de caer enfermo ou sufrir un accidente. Resulta surrealista que o Partido Popular fale de fraude e de asentismo de xeito generalizado. Os datos, eses que a Xunta parece ignorar, din todo o contrario. Galicia é a segunda comunidade autónoma con menor índice de baixas de todo o Estado, mentras a media estatal está en 40 por cada 1000 afiliados, aquí estamos en 27. Entón, cal é o problema real? O problema non é que o galego non queira traballar, o problema é que Galicia libera as tasas de siniestralidade laboral e accidentes mortais. O problema é que o PP prefire poñer o foco no traballador que está na casa recuperándose dunha doencia e non na precariedade que causa esa mesma doencia. Coincidimos plenamente coa moción en que as baixas se prolongan non por vicio, senón polo colapso provocado polo propio Partido Popular na sanidade pública. Se un veciño de Ferrol ten que agardar meses por unha proba diagnóstica ou unha cirurxía, é evidente que a súa baixa vai durar moito máis. Dende o Grupo Socialista non imos permitir que o colapso sanitario provocado polo desmantelamento da atención primaria sexa a excusa para privatizar a xestión da saúde a través das mutuas. Isto é un ataque frontal ao modelo público que defendemos e o que garante a objetividade médica por riba dos intereses económicos de entidades privadas. Para rematar, dende este Concello debemos exixir á Xunta que rectifique menos persecución e máis inversión. Polo tanto, compartimos e solicitamos o reforzo inmediato da sanidade pública, políticas reais de prevención de riscos para que ninguén perda a vida no traballo e unha disculpa pública por tratar a este pobo como se fose sospeitoso de querer estafar ao sistema. Por todo isto, os socialistas sumámonos a esta iniciativa defendendo que estar de baixa non é un privilexio nin unha estafa, é un dereito que hai que protexer fronte a quen quere converter a saúde nun negocio ou nunha ferramenta de castigo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Polo Grupo Popular intervén o señor Díaz Mosquera. Pois moitas gracias, señor alcalde. A verdade é que novamente pois unha moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego e que neste caso pois que non compartimos en absoluto e xa podo adiantar desde este mismo momento que non vamos a apoiala e que non vamos a votar ningún punto a favor. De novo, pois queixas e máis queixas dun grupo político que a verdade é que nunca busca arranxar os problemas, senón que pretende exaltarlos. Creo que están sacando de contexto, como fixo o señor Suárez na súa intervención, pois dende o Partido Popular, dende o Grupo Popular e, por suposto, o presidente da Xunta respeta a clase traballadora como mínimo igual que vostedes, como mínimo. Tanto saben todos vostedes que tanto Galicia como España pois afrontan agora mesmo pois un desafío relevante ante o impacto do asentismo laboral. Creo que a ninguén se lle escapa isto e que nun contexto actual no que o Goberno de España está a fronte na clasificación da Unión Europea e no que Galicia é a segunda comunidade autónoma en xornadas perdidas. O propio Goberno de España, señor Reina, pois está poñendo foco no absentismo con propostas de seguimento de absentistas reincidentes, pero que quede claro que o obxectivo da Xunta de Galicia non é outro que abordar un plan integral que permita reducir o seu impacto. E isto poñendo o foco principalmente na reducción de baixas evitables, na prevención de riscos, mantendo o benestar laboral, a optimización dos procesos de xestión e a loita, por suposto, contra os abusos. A Xunta de Galicia está a traballar nunha xestión e control das incapacidades temporais máis eficiente. Tamén aquí hai que falar de datos, porque a verdade é que o peche do mes de marzo, efectivamente, revisáronse 126.000 procesos de baixa laboral e saben vostedes cal foi o resultado que amosou ese proceso
de revisión, pois foi a alta de 30.100 persoas, case un 25% de altas tras esa revisión. E que tamén, miren, eu creo que non se lles pode esquecer que a Xunta de Galicia, xunto cos axentes sociais, pois van a analizar as causas e as consecuencias das baixas laborais dendo máximo respeto aos dereitos lexítimos dos traballadores. Quero salientar eso, o máximo respeto aos dereitos lexítimos dos traballadores, porque no Grupo Popular respetamos, insisto, a clase traballadora como calquera de vostedes. E por eso, escoitando o diálogo social, tratarase de reducir ese impacto, reforzando a prevención de riscos laborais e mellorando o benestar social. Galicia está a tomar medidas en beneficio dos pacientes, en beneficio dos profesionais médicos que prescriben a baixa e, por suposto, da administración que financia esa prestación. Por iso, a Xunta de Galicia creará unidades especializadas como apoio aos médicos de atención primaria das baixas por doencias máis prevalentes. Queremos que hai que dar un maior apoio, que son a saúde mental e as baixas por musculoesqueléticas, e mellorará tamén a colaboración xa existente coas mutuas para axilizar probas e reducir o tempo de baixa nos procesos de control e seguimento das baixas para facer o seu labor algo máis fácil e eficaz. Polo tanto, pido que non se confundan que o obxectivo non é cuestionar as baixas laboral, que, insisto, é un dereito lexítimo dos traballadores, senón que a cuestión é abordar un plan integral que permita reducir o impacto deste absentismo co foco na reducción das baixas que son evitables, a prevención de riscos e o benestar laboral. Polo tanto, non vamos a apoiar esta moción que entendemos que é unha moción partidista e que non ten maior sentido. Moitas gracias e nada máis pola miña parte. Moitas grazas, señor Díaz Mosquera. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Di o señor Díaz que hai que arranxar os problemas. É que o problema está difícil de arranxar, señor Díaz. É que o problema son vostedes, o Partido Popular son o problema. Entonces, está un pouco complicado de arranxar. Home, hai que ter cara para falar de saúde mental. É que saúde mental é un dos primeiros temas que ten a Xunta de Galicia abandonado, non? Entonces, home, si vai sendo hora que fagan algo, pero isto é propaganda. Facer non levan feito nada. O presidente da Xunta é evidente descaradamente que o seu papel é da xente da patronal, pero da patronal máis rancia, negando a saúde como dereito e facendo da enfermedade un delito. Tratar os traballadores como vagos e maleantes é falso, ademais inadecuado. Se quere loitar por Galicia, poden facer outras cousas igual mellores. O Benegalle propuxo neste debate un acordo contra as horas extras fraudulentas, que lle ofrece que perden os traballadores 160 millóns de euros que son robados á clase traballadora. Isto a vostedes non lles preocupa. Ou pode loitar contra o espolio económico que soporta o noso país, que recibe 5.000 millóns menos ao ano do Estado do que recadaría se tivese unha facenda propia. Ou pode loitar contra o espolio eólico do noso país e exixir unha tarifa eléctrica galega que beneficie os galegos e galegas. Ou pode loitar contra as prórrogas fraudulentas que se concederon a Udasa na P9 por parte dos diferentes gobernos do Estado, ou poden pedirlle ao presidente da Xunta que defenda tamén unha compensación económica do Estado para a ocupación do suelo do Ministerio de Defensa, que tamén sería ben para Ferrol, non? Pero, en vez de facer isto, o PP ponse de parte da patronal máis ultra, o servizo dos gobernos de Madrid, traizoan a clase traballadora e ao pobo galego. Pero tamén é xusto dicir que cada vez máis pequenas empresas empezan a ver que o problema non está nos seus traballadores, senón na situación contra as cordas que o Partido Popular sitúa á sanidade pública. A ninguén lle pode parecer normal esperar 6 meses para que te vese un traumatólogo e que ainda Gracias, señor alcalde. Estou acabando. No, ten vostede un turno de peche todavía. Vai rematando. Que ainda terá que facerche unhas probas para poder ter un primeiro diagnóstico. A ninguén lle parece normal esperar 18 días por unha cita de primaria. Nada máis e grazas. Grazas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, creo que a idiosincrasia do Partido Popular non casa coa defensa da clase traballadora en liñas xerais. Eso creo que opinamos todos así. Pero, bueno, se o queren negar. Respecto ao que argumentou o señor teniente de alcalde, bueno, creo que o que se di primeiro, que se vai vixiar a saúde mental e as doencias musculoesqueléticas.
E por que esas e non outras? Quer dicir, son máis sospeitosos de defraudar as persoas que teñen un problema de depresión, que teñen esguince, que outras que teñen unha doencia estomacal. Creo que, bueno, eso xa apunta por onde vai este método. E logo, no que respecta a unha das medidas que se anunciou polo presidente no debate do Estado de Autonomía, ou allá fora da nación, pero era da Autonomía, foi que as mutuas privadas que pagan os empresarios, é dicir, contratadas por eles, teñen a capacidade de dar de alta a un traballador e o funcionario o facultativo da Seguridade Social non se pode negar. Eso non o relatou nas fabulosas medidas o teniente de alcalde. Eso é unha realidade, o dixo expresamente, ademais. Creo que é un modelo que xa está contrastado, que utilizan empresas non precisamente coñecidas por respetar os traballadores, como é Mercadona, que ten médicos privados e hai xente que cun esguince ten que traballar, porque só poden ir ao médico de empresa, non se les permitirá a ningún outro médico. Entón, creo que ese modelo é totalmente contra a clase traballadora e por eso non que estemos insultando, que é realmente o que é. E por último, bueno, xa que tan defensor agardo velo mañana na manifestación, defendendo a todos os traballadores e traballadoras deste país. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Reina. Sí, bueno, a ver, isto é unha cuestión que tampouco quero prolongar moito máis o debate, pero bueno, o Partido Popular cada vez que tocou un goberno converteuse no sinónimo da opresión da clase traballadora. Só hai que ver a modificación, a reforma laboral que levaron a cabo, e só hai que ver medidas como esta nun goberno nos que teñen estabilidade, que o que pretenden é o gran éxito que se pretenden atribuir é facer que xente que teñen a necesidade de unha incapacidade temporal obligalas a traballar. Eu, sinceramente, creo que isto non é unha cuestión para defender, nin é unha cuestión para sacar peito. Todos sabemos que non van a votar a favor desta moción, pero polo menos póñanse colorados. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Señor Díaz Mosquera. Moi ben, pois moitas gracias e moi brevemente. A verdade é que nos sorprende, non? Que nos sorprende moito escoitar pois todas estas críticas por parte do Partido Socialista, por parte do BNG, cando o goberno de España, o goberno socialista, apoiado polo BNG, pois ten creado un observatorio da incapacidade temporal, recoñece eivas na xestión das baixas e ata miren, incluso, pois ten avanzado medidas para monitorizar a traballadores con 2 baixas en menos de 12 meses. Polo tanto, criticar o que está a facer a Xunta con esta base, pois creo que deixa bastante que desear. Finalizo, remato xa, porque ao contrario do que decían vostedes ao inicio, ao comezo deste pleno, decía o señor Rivas que estamos facendo política de maxia. É verdade o que esa política, pois, señor Rivas, son vostedes, non, o que están facendo esta política, porque despois de todo isto vemos que non teñen ese criterio político e a verdade, como dicía vostede tamén, en política hai que ser coherentes, pois empecen vostedes por esa coherencia. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz Mosquera. Turno de peches, señor Montero. Home, que fala o señor Díaz de Eivas, só se lle ocurre de falar de eivas nas baixas. Vostede non hai eivas nos desfraudadores, non hai eivas no roubo das horas extras aos traballadores. A vostedes esas eivas non lles preocupan. A única eiva que lle preocupa é esta. Home, é un pouco chamativo, non? É ideolóxico, Isto é por unha cousa ideolóxica, isto sí que é ideolóxico. Non? Lles preocupa esa eiva por algo. Queda claro que queren desmontar a sanidade privada para dar negocio á sanidade pública. Ustedes copian o exemplo de Ayuso, que é o seu exemplo a seguir, non? E para isto, canto peor vai a sanidade pública, pois para vostedes mellor, non? E claro, encima non se cortan en usar os traballadores e as traballadoras para conquerir isto, non? Nada máis e grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. 12 votos a favor e 12 votos en contra. Debe reiterar esa votación. Votos a favor. Votos en contra.
A moción queda rexeitada por 12 votos en contra, a favor co voto de calidade do señor alcalde. Pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Hai registrada unha pregunta do Grupo Socialista. Señor Reina. Moitas gracias, señor alcalde. Pois, dende o noso grupo municipal, queríamos facerlle unha pregunta en relación coa proposta de inicio do expediente para denominar o campo de fútbol da Malata como Estadio Municipal Isidro Silveira. Como vostede ben sabe, este asunto foi tratado e aprobado nunha sesión plenaria onde se acordou dar traslado ao Departamento de Protocolo para iniciar o expediente de honras e distincións. Naquel momento tamén se estableceu a apertura dun plazo de información pública de 30 días hábiles para que a cidadanía e as entidades puidesen participar e achegar os seus xuicios sobre este merecemento, e a nosa pregunta de hoxe é bastante directa. Que pasos concretos se deron na tramitación deste expediente dende aquel pleno e en que punto se atopa o proceso agora mesmo? Agardamos que nesta ocasión o señor alcalde non se fade comigo como a última vez, que lle preguntamos por este tema. Debe entender que dende o noso grupo non pretendemos, e quero aclaralo, non pretendemos facer política con este asunto. O único que facemos é poñerlle voz a un grupo de persoas que, ao igual que vostede, eran amigos de Isidro Silveira e desexan ver recoñecida a súa figura e o seu esforzo personal polo Racing de Ferrol e por toda a cidade. Nada máis e moitas gracias. A pregunta que vostede formula no seu tenor literal é a mesma que no mes pasado, polo tanto remítome exactamente a contestación que din no mes pasado. Agotados os puntos da orde do día, eu tamén gustaríame desexarlle toda sorte ao noso secretario. Nunca se sabe se vai ser o seu último pleno en Ferrol, pero sí desta temporada, polo tanto, moitísimas grazas polo seu traballo. Como ve, hai puntos de encontro entre todos os membros da Corporación Municipal. Formar parte desos puntos de encontro é unha parte do traballo de calqueira secretario xeral, polo tanto, moitísimas grazas, moita sorte, se levanta a sesión.